señoras e señores, dende o campo da Ribela. Aquí vaise completar esta primeira eliminatoria de ascenso á segunda federación. No grupo galego xa temos un equipo clasificado, vímolo tamén na segunda canle da Televisión de Galicia esta mañá, gañou por 2-0 o Estradense diante do Noia, e o Estradense vai a estar nesa finalísima galega. Lembren que son 3 eliminatorias, este a primeira verá unha final galega e despois unha final en termos estatais, e dende esta semana sabemos que vai a ser contra un equipo da rexión de Murcia, co cal tamén iremos seguindo moi de preto o que pase con eses equipos de Murcia que vayan superando as eliminatorias. Velaquí teñen o ambientazo que hai no campo da Ribela, partido de volta entre a Sarriana e o Racing Vilalbés. Gañou por 0-1 a Sarriana, que ademais estivo mellor clasificado ao longo do campeonato, co cal vai a ter unha dobre vantaxe a que trae do partido de ida, e tamén no caso de empate final despois dunha prórroga, esa cualidade de equipo mellor clasificado ao longo do torneo ligueiro daríalle a clasificación. Vai comentar o partido connosco Simón Lamas, exadestrador do Racing Vilalbés. Que tal, Simón? Moi boa tarde. Hola, boas tardes. Bueno, xa fixemos o partido da semana pasada na ida, aí demos apuntamentos do encontro. Este segundo é, non vou dicir completamente diferente, pero sí ten factores diferentes. O principal, que xa temos un resultado na ida, e que, por exemplo, Racing Vilalbés ten que sair a por todas, porque precisa recuperar 2 goles, Simón. Sí, creo que o resultado que traemos do partido de ida nos indica como vai ser o partido. Tamén o 11 que fai o Racing Vilalbés, o que saca de inicio o Racing Vilalbés, nos indica que vaya polo partido. Mete os seus xogadores de talento no medio do campo, Javi Rey, Brais Pedreira, que estuveron con problemas nas últimas semanas, hoxe son da partida. Bueno, indícanos isto que o Racing vaya polo partido desde o primer momento. Baixas importantes tamén na Sarriana, a pesar desa ventaxa no marcador da ida, ese 0-1. Creo que as baixas de Queco Vilariño e de Alex Boido son baixas importantes tamén para o equipo local. Bueno, creo que un partido moi vibrante, dúas aficións además que se conocen, un derbi da provincia de Lugo, que creo que vai estar moi parello. Vamos a ver cal dos dous logra impoñer o seu fútbol. Vamos a ver tamén que proposta ou con que proposta sai o Racing Vilalbés, porque necesita gañar, pero lógicamente ou normalmente o equipo que levaría a iniciativa en este duelo na posesión do balón sería Sarriana. Vamos a ver como xestiona eso o Racing Vilalbés. Bueno, creo que moitos frentes abertos para unha eliminatoria con 2 equipos que seguro que nos van a deparar un gran partido, ¿no? Coñecemos cales son as formacións iniciais por parte da Sarriana. Vai a estar César Pirón na portería, con número 3 Brais Prieto, unha das novidades, número 4 Lebrán, co 8 Jacobo Vilariño, exercendo de capitán, con 11 Martín López, 14 Santi Gegunde, co 15 Piai, 17 Susa Vila, 19 Arona Sané, co 20 o goleador no partido de ida na eliminatoria Alex Millán, e co número 21 Azael García. Por parte do Racing Vilalbés, cando temos saque de centro protocolario no Racing Vilalbés, Santomé será o porteiro, número 3 Prabullo, número 5 Dalama, co 7 José Varela, 8 Pramaque, 10 Javier Rey, 14 David García, co 15 Edgar, número 20 para Borja Míguez, 21 Cañi, e co número 22 Brais Pedreira. Técnico Alberto López, ademais Alberto López, un ex da Sarriana, pasou pola Sarriana, bueno, que da provincia de Lugo poucos equipos lle poden quedar o mo de Alberto. E aí temos dúas das grandes novidades do Racing Vilalbés. Ti falabas, Santi Gegunde e Brais Prieto entran no equipo da Sarriana, pero por cuestións físicas, é dicir, ten que facer recambios en termos de condición física, pero no Racing Vilalbés hai esas 3 modificacións, e son prácticamente dos 4 xogadores que actúan de medio campo cara adiante, muda 3 xogadores, Simón. Sí, bueno, unha clara aposta sobre todo polo ataque, non? Saca Javi Varela do doble pivote, bueno, un pouco ese trío, ese tribote que colocou na ida, un pouco para dificultar a posesión do balón da Sarriana. Un dos factores clave no modelo de xogo da Sarriana, pues ese trío no centro do campo, Azael e os 2 irmáns Vilariño. Hoxe, bueno, sacrificado de Javi Varela, metendo un xogador de moito máis talento como Javi Rey aí entre líneas. Borja Míguez por Vicente son xogadores un pouco parecidos na súa forma de xogar. Borja Míguez vai ser un xogador que dé moita profundidade, que dé moita batalla na presión tamén a saída de balón da Sarriana. Creo que unha aposta tamén con moito sentido, e tamén Brais Pedreira na dereita, poñendo a Cañi na esquerda, que creo que é o seu perfil bo, co cual, bueno, o que está claro é que o Racing Vilalbés sale a nivel ofensivo con todo o que ten, despois ten recambios para estes xogadores, pero creo que estes son os xogadores de maior talento
para buscar pues, un gol que os meta de cheo na eliminatoria, ¿no? Ese saque de banda tocou coa cabeza en defensa Susa Vila. Bola arriba para a carreira de Brais Pedreira. Non puido chegar Brais Pedreira, marchou a bola pola liña lateral. Estes equipos, a Sarriana xa estivo nunha fase de ascenso ano pasado, quere chegar a finalísima e, bueno, por que non buscar ese ascenso de categoría? Por tanto, eu dicía, xa coñecemos cal vai ser o grupo co que se cruce o grupo galego, que eu creo que é unha pequena vantaxe para equipos dos dous grupos, Simón, porque eu lembro cando vos ascendestes que se sorteaba o luns antes de comenzar a eliminatoria e conseguir información dos equipos con a 6 días de xogar, a 6 días de xogar é realmente complicado, ¿no? Agora dache moitas máis posibilidades. Totalmente lógico, incluso pues, a organización dos viaxes e demais, ¿no? Ollo con ese remate de Calle, vai a chegar Brais Pedreira, metió centro Brais, petou a bola en Martín López, será córner favorable ao Racing Vilalbés. Sí, de momento vemos que o Racing Vilalbés sale con un posicionamento máis avanzado na presión 4-2-3-1, pero buscando incomodar xa a saída de partida da Sarriana. Fútbol máis directo cando recuperen o balón, buscando moitos seus extremos, sobre todo a Brais Pedreira na profundidade, ou a Cañe aí por dentro, con Bullo chegando por fora. Creo que tamén situacións que poden beneficiarlos a nivel ofensivo. A primeira ocasión. O lanzamento de córner, este que toca de cabeza Santi Gegunde en traballo defensivo. Ollo que quería facer o remate Borja Míguez, revolvíase Borja Míguez, pero tapou tamén coa cabeza Arona Sané. A bola que vai a xogar cara atrás Bullo, xogando co seu porteiro con Alex Santomé. Bola arriba de Santomé directamente fora. Hai un aspecto mental no partido que quería falar contigo, Simón. A ti tocouche vivir unha fase de ascenso exactamente na mesma situación que vive o Racing Vilalbés. A vantaxe, evidentemente, para Sarriana, cun gol de vantaxe, mellor clasificado, pero moitas veces iso de non ter nada que perder tamén pode axudar. Confunde, sobre todo no tramo na segunda parte, pues pode chegar a confundir. Ao final o Racing Vilalbés ten que intentar estar no partido todo o tempo que poda, iso lle vai dar opcións. Creo que algo moi importante tamén é a entrada no terreo de xogo, non? A motivación previa, o traballo psicolóxico que se faga previamente, e a entrada no partido, porque eso fai que tú podas dar un paso adiante ou que o rival te obliga a dalo atrás, non? Recordo os nosos partidos de volta, nos dous partidos en Bouzas e Arousa en aquela fecha, logramos marcar nos 5 primeiros minutos e iso fai ou cambia totalmente pode haber un punto de conservar por parte da Sarriana? Eu creo que sí, non? Evidentemente os partidos hai que xogalos, o que demostren ambos os dous equipos dentro do campo vai a condicionar o que fagan o seu rival durante os 90 minutos, co cual se o Vilalbés entra ben, xera oportunidades, pode facer que a Sarriana de un paso atrás, e aí entraría un pouco o que comentabas, non? Ese ter a ventaxa de que o empate despois dunha prórroga che poda valer, che fai ser un pouquiño conservador e cuidado que esos momentos hai que xestionalos, o outro equipo pola contra non ten nada que perder, vai a polo partido, son situacións, son moitos partidos e moitos momentos dentro dunos 90 minutos que van a dar para moito e que seguro vamos a ter que analizar todos esos momentos que se van a dar. Estamos falando partido de volta dunha eliminatoria que, vale, que a vantaxe para Sarriana está moi pechada, nun marcador moi pechado. Olla a bola que controlou Santi Gegunde, a conducción de Santi, marchaba de Martín da Lama, non a subiu de principio a falta Luis Alonso Campos, que o árbitro despois sí indicou a infracción. Esa falta que vai a sacar no centro do campo a Sarriana, aí onde falta Kiko Vilariño, que é o temón, o guía da Sarriana nese centro do campo. Sí, temos además o contexto do campo da Ribela, non? Erva sintética, además hoxe día de calor, seguro que o bote e bueno, vai a dificultar que podamos ver un partido con grandes posesións largas, entonces todo este tipo de situacións de balón parado cobran vital importancia. Bola arriba por parte de Jacobo, chegaba con moito perigo Lebrand, había bandeira arriba por parte do árbitro asistente, pero unha acción de estrategia moi perigosa esta que quixo facer o equipo da Sarriana. Ese envío arriba de Jacobo Vilariño e a chegada do central argentino Maxi Lebrand, dos xogadores máis regulares ao longo da temporada do equipo de Sarria. A saída con Martín da Lama. Sarriana que parece que permite un pouquiño, non? No inicio, David García, vamos aquí, primeiro detalle. Sempre que o Racing Vilalbés poda levar a iniciativa no xogo, David García baixa a posición. Posición de fora de xogo de Brais Pedreira. Baixa a súa posición David García para iniciar e elaborar. Pretende o míster Alberto pues, que participe moito David, ten claridade no xogo, ten moi bo pase longo, cuidado co pase longo
e esta diagonal de David a Brais creo que pode ser tamén algo moi importante a ter en conta no xogo ofensivo do equipo visitante. Trancaba Arona Sané, non chegou ao seu destino, que era Tomás Susavila. Velaí teñen a Alberto López. Seguro que se viu en moitas destas situacións límite, non só de terceira federación a segunda federación, senón de preferente a terceira federación, moitas situacións de partidos decisivos de ascenso. Moita experiencia, moitas categorías. Hai moitísima máis xuventude no banco da Sarriana, con José Antonio, que é máis ou menos da túa xeración, Simón. Creo que un poquinho máis maior. Eu enfrenteime a él en xuvenís, Santa Mariña, enfrenteime a él en xuvenís no Alondras, en División de Honor, despois tamén no Barco, que estuvo nun tramo final de temporada. Sí, en terceira. En terceira. Bueno, gran tío, además, José Antonio Rodríguez, un gran traballador, da zona de Ourense, un excelente profesional e que seguro que lle vai ir moi ben. Non sei se nesta eliminatoria, pero seguro que sí no futuro. Sempre falamos desa gran xeración de adestradores que saíron nos últimos anos en Ourense. Ollo pase en profundidade a carreira de Susavila. Susavila, perseguido por Bullo, tocou atrás Susavila, xogou con Arona Sané. Arona Sané busca un compañeiro, atopa atrás a Maxi Lebrand. Este vai a xogar con Javi Piai. Busca posesións longas o equipo da Sarriana, facendo o desmarque. Millán non se atreveu a meterlle o pase en profundidade. Final esa bola cruzada, rifada directamente fora. Primeira intención, non, da Sarriana en levar un poquinho de iniciativa, pero buscando ese xogo máis directo. Creo que a baixa de Queco Vilariño no centro campo a nivel de organización ofensiva a pode notar moito a Sarriana. Brais Prieto, un xogador de outro perfil, dun corte máis de equilibrio defensivo, un xogador máis posicional. Tamén Queco é posicional, pero Queco a hora de iniciar o xogo nese pase corto, nese atraer rivais para xerar espazos aos xogadores da última línea, creo que é moito máis resolutivo. O partido hoxe creo que para Sarriana pasa por encontrar a Santi e a partir de aí, tanto él como Azael, intentar atacar a profundidade con Arona Sané e Millán por fora, que son os xogadores de máis desequilibrio, de máis velocidade. Vemos tamén a nivel defensivo que a Sarriana tenta dar a iniciativa tamén ao Racing Villalbés, non ten problema por esperar un pouquiño máis atrás aí por diante, un pouquiño do medio do campo, e esperar tamén que o Racing Villalbés se pode equivocar en esa elaboración. Era Brais o que quería xogar en banda con José Varela. Vai a sacar de banda un dos xemelgos, hoxe non é titular o seu irmán Javi. Con José Varela apoiándose en Cañi. Esa liberdade de movimentos. Nun principio pensábamos que ia partir dende a esquerda Cañi, pero vémolo movéndose con moita liberdade. Prácticamente danlle todo o carreiro esquerdo do ataque a Bullo. De feito, o que dicía Simón no inicio de xogo, David García, o que se sitúa prácticamente como central esquerdo, por iso esa liberdade de movimentos por dentro de Cañi. Cañi un xogador máis por dentro, vamos a ver tamén, sempre que se producen esas mobilidades, esos axustes, como axusta o equipo rival a nivel defensivo, porque en teoría o que busca o Racing Villalbés é ter máis un xogador aí por dentro, e vamos a ver como a Sarriana é capaz de axustar aí, probablemente a entrada de Brais Prieto, pois sí que lles aporta un poquinho máis de equilibrio, ¿no? De momento o primeiro reto que pon o Racing Villalbés en ese movimento, non sabemos se o agardaba a Sarriana, pero dende logo un movimento interesante. Aí esa posibilidade de asociarse Cañi e Javier Rey por detrás do punta, e con toda a banda esquerda para Bullo en ataque. Ao final son xogadores talentosos. Borja Míguez, que vai estirar continuamente a línea defensiva da Sarriana, con eses desmarques de ruptura que o caracterizan, con moitísimo traballo de caídas á banda e demais, e eles por detrás aí intentando recibir, intentando surtir de pases tanto a Borja como a Brais na banda dereita, que a min, xa digo, Brais para a terceira federación me parece un xogador moi importante. Buah, que pase cruzado, control sensacional de Millán, ese centro de Alex Millán, non chegaron nin Susavila nin Arona Sané, consegue evitar que marche pola liña lateral Sané, pode entrar na área, encara a Bullo, pero aí marchar de Bullo é prácticamente imposible. Gañaba a liña de fondo Arona Sané, pero non conseguiu meter o centro. No 10 da primeira metade, primeiro aviso do Racing Villalbés, sobre todo esa bola cruzada e o control extraordinario de Alex Millán. Alex Millán é un xogador con moitísima calidade técnica. Erro de José Varela, porque creo que ten tempo e espazo para estar mellor perfilado, mellor orientado e defender mellor ese cambio longo. E a piques estivo, non? A Sarriana de aproveitar, e ora balón parado a favor do Racing Villalbés. Repito, creo que a importancia que teñen estas situacións en este tipo de eliminatorias e tamén en este tipo de campos nos que é máis difícil hilvanar situacións de posesión de balón son moi importantes, e además o Racing Villalbés conta esta temporada con Cañi, que é un especialista e un extraordinario lanzador. Aí temos esa falta favorable ao equipo do Racing Villalbés.
pode ser disparo directo. Dalama, Quen coloca a bola con agarimo é Martín Dalama. Dalama é un xogador que suele tirar por potencia. O vinlle, recordo, ano pasado en Betanzos, varios goles de falta directa durante a temporada. Suele buscar un lanzamiento más por potencia. Si lanza caño, pues buscará un centro segunda parte. 3 xogadores na barreira, o disparo de Dalama e buscou ese bote, pero estaba moi seguro a hora de atallar César Pirot. Pero aí ten este porteiro que incorporou hai apenas un mes a Sarriana, pois para isto, para xogar a fase de ascenso, nin máis nin menos. Nada máis e nada menos, unha indicación de que Sí, podíamos ter algún problema na portería, pois imos esgotar a marxe que nos dá o mercado para reforzar ese posto. E trouxeron a Pirot. Puxose hai un porteiro a tiro e xa sabemos, bueno, ollo esa perda de balón que lle dá a posibilidade de ir a carreira a Borja Míguez. En profundidade o pase para Javi Rey. Javi Rey con Piai, acaba despexando Piai. É dicir que a Sarriana é un equipo que non lle treme o pulso a hora de ir ao mercado e a hora de explorar incluso xogadores de outras comunidades. Vimos o ano pasado, creo que foron 4 ou 5 xogadores que trouxeron dende as Illas Canarias, dende fora, Susavila e Lebrán. Sí. Oye, ese centro sobre área que acaba nos pés de César Pirot. Creo que o ano pasado xa fixeron unha aposta moi importante con un gran adestrador como Jorge Cuesta. Recordo esa eliminatoria que me tocou facer a mí tamén con Gran Peña, que foi moi parella, non? Aquel Gran Peña con moitos xogadores do Celta que ahora mismo están no Celta B, ou que pues tamén fixeron un gran playoff e eles a piques estiveron aí de dar a sorpresa. Creo que este ano pues, reafirmaron un pouquiño esa aposta, sendo un dos candidatos, creo que desde o principio, cos xogadores que firmaron, co plantel que diseñaron. Creo que este ano xa non foron tanto unha sorpresa, unha revelación, como que xa foron unha firme aposta para poder acabar incluso o primeiro posto, e aí están, non? Creo que levan anos dando indicacións, dando signos de que estaban apostando por conseguir estes retos, non? Ademais, un equipo que se moveu nesa primeira posición dende a primeira xornada prácticamente no campeonato, incluso chegou a ser durante 4 xornadas equipo de ascenso directo, e o peor posto que tivo en todo o campeonato, Simón, foi un quinto. Nunca saiu. Non baixou de playoff de ascenso. Iso fálanos moito e ben deste proxecto da Sarriana. Tamén o Racing Vilalbés foi un equipo dunha gran regularidade. É que UD, Ourense, Estradense, Sarriana e Vilalbés foron equipos que xa dende o principio da competición se viron con camiño de playoff. De feito, comentábamos no outro día, non? O mérito que ten a victoria e o camiño, o proceso da Unión Deportiva Ourense esta temporada, creo que é moi grande, porque ante equipos deste perfil, equipos que mantiveron sempre unha boa dinámica de puntos, unha boa regularidade no campeonato, creo que prácticamente foi incontestable o ascenso da Unión Deportiva Ourense, e creo que di moito, non, do gran campeonato que fixo o equipo da Cidade das Burgas. Está mirando aquí o dato, entre Estradense, Sarriana e Racing Vilalbés, entre os 3 equipos só estiveron fora de postos de promoción de ascenso en 5 veces. Entre os 3 equipos. Sí. Ese é un dato, bueno, que a regularidade foi dende a primeira xornada do campeonato. Aí entraron con moita forza e moitas veces esa inercia que consegues nesas primeiras 8 ou 10 xornadas sirveche para despois ter un gran plantel, evidentemente. E ao final ten moito mérito Gus, porque Arousa ou Alondra, sobre todo Arousa, non? Que era outro dos proxectos ganadores, ao final quedaron ás portas, non? E no fútbol todo pode suceder, todo pode pasar ao largo dunha temporada, moitas cousas a manexar, ten que entrar o balón tamén na portería. Ter un gran plantel ou grandes condicións non te aseguran, como vemos o caso do Arousa, incluso grandes adestradores, non? Como Michel, como ahora no tramo final Lemos, non te aseguran poder entrar, e a regularidade de Sarriana, de Racing Vilalbés ou de Estradense este ano é moi meritoria e os fai ser claros merecedores de estar aquí e de ter esta opción de xogar un playoff de ascenso. Xa chegamos ao minuto 15 da primeira metade, co resultado inicial de 0-0 pasaría a Sarriana, a que incluso llevale un resultado de 0-1, unha derrota pola mínima. Pasa que teríamos que ir a un tempo de prórroga e iso sempre pode xerar moitas inquedanzas. De momento o partido, quen crees que leva mellor o partido para os seus intereses? Ou ves o partido? De momento non o vexo moi definido. No, eu creo que os dous equipos están optando por eso, levar un pouco de iniciativa, baixando a Jacobo ou a David García na elaboración, dándolle un poquinho tamén a iniciativa ao outro equipo, baixando un poquinho a primeira línea de presión e permitindo iniciar para aproveitarse de algún contraataque. Creo que os dous de momento manexando un pouco esta primeira parte, sin ser
todo agresivos que preveíamos no Racing Villalbés, porque ao final pues, creo que tan é inteligente, non? Tes 90 minutos, ao final o resultado da ida é pola mínima, esperar o teu momento, pode chegar, sí, en calquer momento de esperar partido. o teu momento é inteligente, e a Sarriana, pues, lógicamente, ten que manexar o tempo do partido, además da dificultad que ten, para mí sempre digo, estes campos, non? Sobre todo Racing Villalbés, que está acostumado a céspede natural, pues, o campo de erva sintética pues, dificulta e cambia moitísimo todas as situacións, sobre todo a nivel ofensivo, e o que hai que estar é no partido. Estando no partido sempre vas a ter opcións de poder resolver a eliminatoria. Quedou aí tirado no chan Cañi, xa está restablecido, máximo goleador do Racing Villalbés esta temporada, 12 goles. Ollo o lanzamento de córner, hai un primeiro despexe por parte de Maque, o segundo de David García, o remate de Susa Vila, hai a pelota que queda morta na área con moito perigo no ataque da Sarriana, e acabou resolvendo a defensa do Racing Villalbés. O balón parado Gus vai ser crucial, e os dous teñen grandes rematadores e tamén grandes sacadores. Creo que as situacións a balón parado van a ser me arrisco a decir que van a ser determinantes neste partido de Veremos o que pasa. De momento, dous achegamentos da Sarriana, os dous nunha falta dende centro do campo en un córner. Sí. É dicir, dúas accións de balón parado. De Dalama tamén por parte. E a falta directa de Dalama. Tocaba Piai, ven a recibir Jacobo Vilariño. Jacobo que sempre baixa a súa posición para participar tamén na saída, atraer rivais, intentar pues, a partir de aí, en función dos saltos do Racing por dentro, encontrar a Santi ou encontrar a Zael en posicións intermedias. Un pouco a idea ofensiva da Sarriana que está clara, aí o traballo de Maque, David García en esos apoios de Santi vai ser moi importante. Vamos a ver como se vai axustando o Racing. Aí non estivo preciso no pase Jacobo Vilariño, saque rápido de banda de Cañi, non chegou ao seu destino que era Borja Míguez, o toque por dentro, ese pase en curto de Jacobo Vilariño, a piques de perder a Sarriana, pero conseguiu recuperar coa apertura de Azael, o caneo que fai Alex Millán, que de momento é o que está conseguindo desbordar, o centro de Alex Millán ás mans de Santomé, por aí en xogo combinativo, é por onde está chegando o perigo da Sarriana. Sí, superioridade numérica da Sarriana que fai moi ben nesta elaboración, Jacobo, Brais, encontrando aí a Zael, que ven moi ben a situación dun parón de Alex Millán, outro erro de José Varela que creo que comete entrada cando Alex Millán tiña todo o balón controlado. José Varela é un xogador que ten todo para xogar de lateral dereito nesta categoría, pero que a veces comete erros da súa experiencia en outra posición, non? Que é a de extremo, non? A súa posición máis habitual, e aí tamén a Sarriana pode, encontrando situacións de un para un, facer sufrir a José, que ten este tipo de erros por un pouco estar acostumado a xogar en outra posición máis ofensiva durante toda a súa carreira. E este ano con Alex Millán hai que estar especialmente alerta, porque se os goles é cuestión de rachas, a racha de Alex Millán é pois moi prolongada. Quedou marcados 16 goles. Sí, un xogador máis, Gus me parece moi completo, non xoga por fora, ten capacidade para facer un para un, ten capacidade tamén para meterse por dentro, ten gol, ten capacidade para asistir, bueno, me parece un xogador moi interesante incluso para o futuro en equipos de segunda red. Tocaba Alex Millán, xogaba por dentro con Azael, quería apoiarse en Santi Gegunde, non conseguiu xogarse Gegunde con Millán. Este Azael, facía o caneo, Azael foi derrubado, a falta cometida sobre Azael García. Temos o centrocampista da Sarriana. Aí está, recepción de Azael nas costas de Maque de David, salta central, moi agresivos. Aí o Racing Villalbés vai ter que estar fino, hilar fino, porque como algún dos xogadores de banda ou de segunda línea poda atacar esas espaldas dos dous centrais en esos saltos, pues, pouco aí está o partido, non? Do Racing Villalbés, axustarse por dentro, como saltar a todos esos xogadores que vai intentar meter a Sarriana por dentro, de moita calidad individual, e a partir de aí defender un pouco o espacio na espalda, que se son capaces os da Sarriana a encontralo, van a poñer en serios apretos a línea defensiva do Racing. Tocaba Santi, o pase en profundidade de Martín López, quería facer o caneo Millán e consegue forzar un córner. Visto como está o partido, é unha acción perigosa. Ese lanzamento de córner, cara ali se dirixe Jacobo Vilariño. Incorpóranse tanto os centrais como Susavila e Brais Prieto. E tamén Santi, por envergadura, é un xogador peligroso, non? En estas situacións. Maxi Lebrán me dá a sensación de ser un xogador moi peligroso. Vamos a ver, Jacobo tamén ten un gran lanzamento. Temos ese baile de Borja Míguez con Lebrán. O saque de córner. Paseouse por diante da portería de Santomé, a piques estivo de marcar a Sarriana. Terceira oportunidade da Sarriana, as 3
en xogadas a balón parado. Pois foi Sané o que estivo a piques de rematar. Optaron por esa opción moi cerrada, curta, para que Santi prolongase o balón. A piques estuvo Arona Sané de chegar no primeiro e tamén Maxi Lebrán no segundo, ¿no? Ocasión moi clara. A máis clara, creo que a todo momento. Levamos 21 minutos de encontro e este é a mellor oportunidade para calquera dos dous equipos. O Racing Vilalbés que entrou ben e forte no partido, que aí buscaba ese pase en profundidade para Brais Pedreira. Pero, eu dicía, fai 10 minutos que non vía ningún dos dous equipos levando a iniciativa. Parece un pouco que a Sarriana o que está collendo mando. Sí, o Racing Vilalbés, por exemplo, nesta situación vemos que outra vez busca a profundidade de Brais ou de Borja, van a intentar pues, elaborar, pero ser bastante verticais, encontrar a Cañi ou a Javi e surtir de balóns longos tanto a Borja como a Brais Pedreira. Son xogadores que na profundidade pues, son moi perigosos, pero sí que vemos a Sarriana un poquinho máis cómoda, elevando un poquinho máis a iniciativa en este momento. Quería meter o pase por dentro Susa Vila, non chegou ao seu destino, que era Arona Sané. Volve o coiro para Jacobo Vilariño, con que calidade xogou aí para Brais Prieto, non puido marchar, estaba moi pegado á liña lateral. Brais sacará de banda o equipo do Racing Vilalbés, vai a facer bullo. Este comezo do partido, de momento con ese resultado de 0-0. O que pasa a eliminatoria, de momento, é a Sarriana. Con esa clasificación da Sarriana teríamos pois ese escenario de Sarriana Estranense, o primeiro partido en Rivela. Aí o que tería vantaxe de campo, pero que houve un golpe na faciana de Piai. Vantaxe de campo sería sempre, calquera que sexa o equipo que gañe, vantaxe de campo para o Estradense. E xa sabemos que o Estradense, no seu campo, sobre todo, vimos o ambiente desta mañá do Municipal da Estrada, Simón, que a mí sempre me tocou vivir partidos ali moi complicados. Son un equipo que manexa moi ben o seu estadio. É unha das virtudes que ten, non? O campo sintético, que podes adestrar, que podes facer o teu día a día ali, e por tanto, pues, eso é un hándicap para os equipos visitantes moi grande. Pegando Jacobo Vilariño, xa a segunda vez que busca esta diagonal, sempre a procura de Alex Millán. Agora aguantou no ben, protexeu José Varela, e o que vai a sacar de banda. De momento está sendo o duelo un pouco do partido, ¿no? José aí con Millán, intentando defender a un xogador que está nun gran momento de forma. Ahora en esta situación José pues, o defende. Decidindo a eliminatoria, ese gol marcado por Alex Millán, tanto que chegou mediada a segunda metade do primeiro partido. Tamén foi un partido moi parello, de equilibrio total en ocasións, un poquinho máis de dominio por parte da Sarriana, dominio de balón. Sí, pero moi parello. Puido darse calquera resultado, sí, realmente. Moita igualdade. Bullo, recibe Bullo, ten por diante o movimento de Caña, que hai perigo. Ollo Cañi, Cañi quería facer o pase ou o caneo, tapou ben Jacobo Vilariño na axuda. Sacou Tomás Susavila, este que controla é Javi Rey. Deixa Javi Rey para Maque. Maque en curto para que inicie Martín Dalama. Este David García. Apertura para José Varela. Tiene agora no seu campo a Sarriana. David García. Isto se cadre o que máis lle custa o equipo do Racing Vilalbés. Sí, e eso que, pues eso, Javi Rey, Caña aí entre líneas son xogadores que van a buscar o balón, van a intentar recibir, e a partir de aí, pues, encontrar a Brais ou a Borja na profundidade, pero sí que é o máis difícil, e tamén no contexto, non? A Rivela é un campo de dimensións reducidas ou máis reducidas que pode ser a Madalena ou outros campos de erva natural da categoría, ou a erva sintética dificulta máis co calor que parece que fai hoxe en Sarria, non? Que ten que facer moita calor aí en esa zona de Lugo, pues, vai dificultar moito o bote, que circule con fluideza o balón, co cual, pues, vai ser unha situación na que ambos equipos, creo que máis o Vilalbés polo perfil de equipo que teñan dificultades, pero sí que é certo que Caña e Javi Rey aí entre líneas son xogadores que poden en calquer momento marcar a diferencia, e calquer balón que poda entrar aí no seu pé, pues, pode ser ocasión de perigo. Hai outro dato que é o que lle está custando marcar o Racing Vilalbés goles, sobre todo nestes últimos partidos, que o dato para min é sorprendente. Un equipo que está loitando por entrar no playoff, que leva sete partidos, Simón, sen marcar ningún gol. Sí, son moitos partidos, últimos 6 de Liga e o de playoff. Sí, son moitos. Ao final, pues, na primeira volta fixeron moito gol de balón parado, moito gol tamén de acción individual de Cañi, recordo varios goles de balón parado tamén de Cañi. Bueno, ao final é unha categoría moi parella, moi igualada. Cando tes baixas, as segundas voltas de equipos que teñen plantéis non moi longos,
tamén se lle fan un poquinho costa arriba. En Vilalba, por exemplo, foi sempre tradición en terceira, plantéis cortos e as segundas voltas por ter máis dificultades, porque ao final, se apostas por un plantel longo, pues vai haber momentos da temporada nas que non teñas garantías. O pase cara a Javi Rey perseguido por Piai, xa veñen xogadores na axuda, toca atrás Javi Rey, apoiouse en Brais Pedreira, José Varela, o envío de José Varela, agora o despexe foi de Brais Prieto, controla a Zael, agarrado a Zael, conseguiu xogar a Zael con Tomás Usavila. Una vez que busca ser moi vertical, aí estamos, desmarque de Javi Rey outra vez a espalda da última línea. E é onde se lle ve o perigo. E a xogar aí no último tercio de campo con ese balón largo, con ese xogo directo, dificultando moito tamén as disputas da última línea. Son xogadores Javi que hai un xogador de pouca envergadura, buscando un poquinho pues, esas espaldas. Creo que de momento pues, inteligente e lógicamente, se o partido siga así, pues, terá que dar un paso máis, pero creo que de momento ben interpretado, ¿no? 27 minutos da primeira metade, sae Piai, xoga na banda con Martín, perdón, é Millán. Recibe Millán, xoga de novo para Piai, ofrecéndose no centro Jacobo Vilariño, en riba del está David García. De novo Piai, de primeiras con Jacobo. Aí está, esos descensos de Santi, vai ser a situación de partido que teña que controlar o Racing Villalbés, porque por dentro intentan igualar moito, non? Aí víamos a David García saltando por Jacobo, a Javi Rey detrás de Brais Prieto, parexan moito individualmente aí os interiores do Racing Villalbés, e esos descensos de Santi desde a última línea pues, son o máis complicado e o que máis vai a ter que controlar o Racing Villalbés, tamén porque a calidad individual de Santi en ese último terzo de campo é diferencial na categoría. Hai que apuntar as faltas que lle fan a Zael, que é un xogador que non quero Racing Villalbés que teña o coiro nos pés, porque saben que é determinante. Que pode haber o fútbol de cara a portería contraria, non? Aí é un xogador pues, que pode tamén pues, marcar a diferencia. Xa van 3 nestes 28 minutos e foi outro dos datos que apuntamos no partido de ida. Cada vez que recibía a Zael, sí, son moi próximos, son moi agresivos, sí. Tocaba Jacobo Vilariño para Javi Piai. Con Brais Prieto. Atrás Brais Prieto, como retando Racing Villalbés. Non ten presa Sarriana, ten a vantaxe de momento total na eliminatoria. Lebrand. Sí, quere provocar esos saltos para que a partir de aí entre líneas poda aparecer a Zael ou Santi ou mesmo algún extremo e enfrentar a última línea. Eu creo que a idea ofensiva da Sarriana. E co paso dos minutos entrará ese... O desgaste do Racing Villalbés, vamos a ver tamén como pode xestionar. Eu creo que a Sarriana, polo perfil de xogadores que teñen, pues van a intentar sempre levar a iniciativa e sempre ser un equipo propositivo. Edgar, por dentro, servizo de Edgar, non puido controlar Javi Rey. Tamén hai que ver como están xogadores como Javi Rey, que non foi titular no partido de ida, pois por esas problemas físicos. Eu creo que Javi non foi titular nos últimos 5 ou 6 partidos da Liga regular, nin tamén no primeiro no de ida aquí coa Sarriana. Bueno, eu creo que evidentemente non está no seu mellor momento de forma, pero son xogadores que ao final desta categoría teñen moita experiencia, teñen calidad e eu sempre digo mismo, ¿no? Aquí pues, necesitas tamén desa experiencia, dese saber estar para enfrentar todo ese tipo de momentos que se van a ir dando na eliminatoria para poder enfrentarlos con as maiores garantías posibles, ¿no? Tocaba Jacobo con Lebrand de para Pirot. Fíxate aí a altura de David García sobre a posición de Jacobo, ¿no? Javi Rey moi pendente de Brais, descenso de Santi, salto central por diante da liña de Maque, non hai cambios de marca, sino que hai persecucións individuais e aí vamos a ver como xestiona tamén a Sarriana, non? Esas situacións individuais, porque o espacio vai estar na espalda da última línea. Aí faltaba, por exemplo, Edgar e vamos a ver como gestiona, non? Eu creo que no partido de ida ao gol é unha situación así, que Santi recibe entre líneas, recibe a Zael e ao final xogan na espalda do central esquerdo e Arona acaba finalizando para que o rexeito meta a Millán, pero son as situacións chave do partido a nivel ofensivo por parte da Sarriana e que terá que axustar o Racing Villalbés a nivel defensivo. De novo Piai conecta con Santi Gegunde, de primeiras cara Arona Sané, volve a recibir a Santi Gegunde. Vamos a ver Santi o que inventa, ese toque, bola tocadiña cara a Zael García, sempre dous xogadores do Racing Villalbés sobre dela, aí tamén podía haber falta, non a indicou o árbitro, e a carreira, bueno, non houbo entendemento, porque calquera dos dous xogadores, tanto Javi Rey como Cañi, podían chegar a ese pase en profundidade, pero eu creo que un polo outro. Sí, non sei se Cañi pensaba... Un colleva a trayectoria cara dentro, o outro non seguiu a de fora, e acabou perdendo Racing Villalbés unha boa opción de contragolpe. Que este é o que busca o Racing, Simón. Sí, contragolpear sempre a identidade, non? do equipo, esa presión, esa verticalidade cando poden recuperar o balón.
e además no ataque posicional, pois eso, xogar bastante directo a última línea e a partir de aí poder xogar cerca da portería rival, ¿no? O saque de banda de José Varela apoyándose en Brais Pedreira. José Varela para Maque. Maque tocando con David García. Este para Bullo. Xoga Bullo con Cañi. Cañi para Javi Rey. Javi Rey por dentro con Bullo. Centro de Bullo. Petou en Susa Vila. Esa bola cruzada por David García. Non a puido controlar Borja Míguez, que ademais estaba en posición de fora de xogo. David García que ten un bo disparo. Sempre que chega a esas zonas de entrada de área, creo que é un xogador que pode facer situacións de perigo. Parecía bastante claro fora de xogo de Borja. Pero bueno, David García é un xogador que desde esas posicións pode xerar con perigo con calquera dos seus lanzamentos. Aí había polo menos un par de metros. Estaba en fora de xogo Borja Míguez, esa posición de dianteiro, que houbo falta, que polo menos levou un golpe Cañi. Esa posición de dianteiro que tanto foi mudando o equipo do Racing Vilalbés e que non acabou de asentar ningún xogador. Sí, porque estivo Periales, estivo Borja Míguez, estivo Vicente, Anthony, que non está na convocatoria. Que momentos de xogo en esa posición, que estaba moi ben, además, creo que cando se lesiona estaba nun momento de forma moi bo. Marcar un partido, un par de goles. Algún penalti. Sí. Bueno, creo que eso fala, non? De a falta de gol que tivo o equipo nas últimas semanas, pues que probablemente ningún deles encontrou ese momento, esa racha positiva. O nivel entre eles é parello, co cal o adestador fai que mude, que rote continuamente a posición. É difícil, non? Saber o porqué, pero evidentemente ningún deles conseguiu esa vitola, non? De titular indiscutible. Balón rifado por parte da Sarriana. Outra vez a carreira o Racing Vilalbés. Un pase interior de Cañi, non chegou a Brais Pedreira. Eses erros da Sarriana, deses erros está vivindo o Racing Vilalbés, pero de momento seguen quedar a César Pirot. Non vimos tampouco que fixera intervencións a Alex Santomé, pero sí 2-3 achegamentos con certo recendo de perigo por parte da Sarriana. Esas situacións de balón parado, un poquinho máis de perigo, esa situación de centro de Alex Millán, pero de momento poucas ocasións, partido pechado, ambos os dous equipos intentando xestionar. A Sarriana tamén lle costa, creo que non é o mellor campo tampouco para levar a cabo unha idea de xogo como a que ten a Sarriana, non? Propositiva, de moito control de balón, porque ao final difícil no campo sintético levar a iniciativa do xogo. O saque de falta que pon o Racing Vilalbés. Non puido rematar Martín da Lama, que estaba nunha boa posición. A bola acabou chegando ás mans de César Pirot. Pois unha vez máis, a bola parada. A dificultad que teñen os equipos en hilvanar xogadas de perigo a través da posesión do balón, se suple con estas situacións de balón parado, na que os seus mellores lanzadores colocan o balón dentro e ao final todo o que poda pasar en área é perigo. Aquí teño o dato. Sarriana na casa foi o terceiro mellor equipo do campeonato, pero perdeu 7 partidos. 7 partidos, que son moitos partidos, e encaixou 26 goles en 17 partidos. Tamén marcou moitos, Simón, pero 26 goles en 17 partidos é prácticamente unha media de gol e medio encaixado por partido. Que ao final é un escenario que se dá moita transición. Fala tamén do difícil que é nesta categoría levar a iniciativa no xogo, non? Ao final, atacar bloques baixos ou equipos que che dan a iniciativa é máis complicado. Fala un pouco ás claras de todo iso que estamos comentando, o cual eu vexo o partido totalmente aberto, en liza, dous equipos, cada un co seu estilo, que están moi parellos. Hai bola parada, Cocal, hai perigo. A prol da Sarriana. Forzou o saque de córner Santi Gegunde. Outro roqueiro dentro do fútbol galego. Tamén se viu nestas situacións de fase de ascenso en infinidade de oportunidades. Moitas veces con éxito. Marcaxe individual a Maxi Lebrán, marcaxe individual a Susa Vila, que vai a buscar un blocaxe, moitos xoves en zona do Racing Vilalbés para atacar o balón. Agora o saque vai a posición de Santi para que meta cara a área. Non puido tocar Lebrán, fai ese remate acrobático Brais Prieto, pero sen posibilidades. Ademais, un xeito de rematar a xogada de ataque, que unha acción de verdadeiro perigo para o gol. Balón pasado ao segundo pau para que Santi a meta dentro, e aí hai tantos xoves en zona do Racing Vilalbés que é difícil a veces axustar outra vez cando o balón pasa o marcaxe. Unha situación ben proposta por parte da Sarriana
en esta situación. Brais Prieto que hoxe o que entra no centro do campo, e Brais Prieto que é o xogador para todo no Racing Vilalbés, eso que decimos o xogador número 12 de calquer equipo, porque pode actuar facendo múltiples funcións. Sí. Aí está recuperando a Sarriana. Pode correr Azael. Azael xoga con Santi. Freouse Santi, agarda a chegada de Susavila. Ten por diante o desmarque de Sané. Encara dentro Susavila con Santi. Xa non hai posibilidade de sorprender a unha defensa que está tan armada como a do Racing Vilalbés. Esa agresividade na persecución por parte de Maque. Tamén Borja Míguez. Ollo Borja Míguez. Anticipou Pirot, pero outra vez o erro defensivo da Sarriana e moito perigo nesa xogada de Borja Míguez. Pois estas situacións tamén en eliminatorios son as que deciden, non? Aí creo que non hai nada, non? Por pouco, porque creo que evidentemente a situación era de moito risco aí por parte de Maxi con cesión a César, pero a piques estivo de chegar Borja, creo que toca balón. Toca primeiro balón, despois si impacta en Borja. Pero este tipo de situacións poden marcar tamén as eliminatorias. Ademais, cun dianteiro como é Borja que non dá un balón por perdido. Sempre vai a todas. O saque de banda de Bullo, que ademais o pon no punto de penalti. Toca de cabeza Maque, pode controlar Javi Rey. Bola arriba e atención que pode controlar Santi Gegunde. Un despexe converte nunha posible ocasión de gol. Santi tirado cara a banda. Santi xoga atrás con Susavila. Este de novo para Santi Gegunde. Santi, vaya pase, acaba de meter para Susavila. A saída en falso de Santomé, pero foi sello control a Susavila, marchoulle pola liña de fondo. Santi Gegunde, un xogador que nesta categoría, en esos últimos metros, é diferenciado. Como lle deixa xogar, como lle deixa espacio, un xogador que encontra sempre o mellor pase, que é capaz de xirar, é moi difícil de marcar por a envergadura que ten. Que non sexa o mellor pase como a ese, tamén cho convirte en bo. Sí, é un xogador que nesta categoría marca diferencias, sobre todo nun modelo como é o da Sarriana, que lle fai chegar o balón en condicións a ese último cuarto de campo, con xogadores que además rodeados de xogadores como Sané, como Millán, que atacan moi ben a profundidades, un xogador que creo que esta categoría é moi importante. Seguramente. Bueno, de que este ano 11 goles non está nada mal en termos goleadores para Santi, pero un xogador que non marca 20-25 goles por temporada, pero entre os que marque os que dá son registros sempre importantes. O centro, Caña, volea, chega o primeiro gol. Acaba de marcar Caña no 39 da primeira metade. Golazo do Racing Vilalbés. Levaba buscando durante 38 minutos unha situación destas. O centro foi medido e a calidade no remate de Cañi fálanos dun xogador absolutamente diferencial. Igual a eliminatoria o Racing Vilalbés, seguiría pasando a Sarriana, pero isto comprímese moito, Simón. Sí, está lle costando moito axustar aí a Martín, a aparición de José con Brais por dentro, a caída de Borja Míguez, e aí se genera a situación de 3 para 2, ten que salir Javi Piai, e a Sarriana está totalmente desprotexida en área, non? Os mediocentros tampouco son xogadores especialistas en defender este tipo de situacións. Que volea. Susavila chega mal perfilado, non ve a Cañi por detrás, e define moi ben, a un toque, non? Mira a posición de Susavila, de Maxi, ao final Piai está moi desplazado a carril lateral, todos excesivamente basculados para defender donde está o perigo, non? Que é na zona do segundo pau, a ejecución de Cañi para finalizar, pues moi boa, de moito nivel. A eliminatoria ahora mismo máis igualada que antes, non podemos dicir totalmente igualada, pero moito máis igualada que ao principio. Pois este é un dos obxectivos que buscaba o equipo do Racing Vilalbés, que era igualar o global de eliminatoria. Agora levaría a eliminatoria a prórroga. Isto xa lle vai a xerar incertezas a Sarriana e ademais conseguiuno con ese auténtico golazo de Cañi, o número 13 no que levamos de campeonato, para un xogador que ali onde está Bergantiños, Fabril, Las Pontes, Arteixo, sí, Racing Vilalbés, no grupo madrileño tamén estivo xogando. Somozas, moi bons, fai goles, fai asistencias, fai moitos números, non? Que moitos xogadores que xogan moi ben, pero que non consiguen facer esos números. O caso de Cañi que fai números, non? Todas as temporadas pues, fai moitos números, tanto en asistencias como en goles, non? E iso, ao longo dunha temporada é algo que ten moito valor. E serve o Racing Vilalbés para rachar esa xeira negativísima contra a portería contraria. Non marcaba un gol des que o fixera, e ademais na derrota por 4 goles a un diante do Estradense, aquel gol de Javi Rey, creo lembrar, e servelle para situar un escenario de partido totalmente novo, porque, ollo, cartón amarelo
para os dous xogadores, para Santi e para Javi Rey. Amonestados Santi Gegunde e Javi Rey, que ademais foron compañeiros. Son amigos, además. Son amigos. Son moi bons amigos. Bueno, ao final, pues, os dous queren gañar. E serán este tipo de situacións. A de Santi é clara por frenar ese contraataque, ¿no? E Javi Rey será pues, un pouco a protesta, ¿no? Esa falta de Santi sobre José Varela. E realmente o que fai Javi Rey pues, é protestar o cartón. Sí. Que evidentemente, seguramente o que non entendemos é o árbitro xa ia amosarlle cartón amarelo. Realmente aí Javi Rey acaba de por lo menos esperar un poquinho máis, de agasallalo, ¿no? Sí. O equipo rival cun cartón propio. Ia che preguntar, Simón, situación nova de eliminatoria. Sí, sí, sobre todo emocional, ¿no? Vamos a ver estos últimos 5 minutos antes do descanso como reacciona a Sarriana. Este 0-1, tamén o Vilalbés como se mete xa co marcador pues, en igualdad ahora mismo tras os dous encontros. Vamos a ver, o emocional que en estes partidos ten moita relevancia. Vamos a ver como lle afecta a ambos os dous conxuntos, ¿no? Sen dúbida agora ca frecha cara arriba vai estar o Racing Vilalbés, o que repito, non lle vale este 0-1 para superar a eliminatoria, pero vai xerar moitísimas incertezas no conxunto da Sarriana, que a Sarriana eu creo que este 0-1 tampouco lle vale, porque o que menos vai querer a Sarriana é xogar un cara ao cruz nun tempo suplementario, nun tempo de prórroga. E además condicionados por as baixas, non? Que teñen, bueno, son moitos detalles que hai que ter en conta. Evidentemente o Racing Vilalbés fixo máis complicado, máis complexo, que era igualar na primeira parte a eliminatoria. A partir de aquí abres un partido novo. A Sarriana está lle costando hilvanar. O Racing Vilalbés creo que cada vez máis encontra situacións de recuperación para poder ser vertical. Esa situación, esa relación de José e Brais Pedreira en banda dereita pode ser interesante para atacar aí a Martín, que é un xogador máis de perfil ofensivo. Aí está, o todo de recuperación. Recupera Cañi, comeza con esa saída para Borja Míguez e aí vai a carreira o equipo do Racing Vilalbés. De novo Borja Míguez con Cañi na frontal para Borja Míguez. Quería combinar de primeiras con Javi Rey, conseguiu curtar Jacobo Vilariño, pero está sufrindo neste treito final. Bueno, a falta que acaba de facer Edgar. Aí entrou a destempo sobre Santi. Sí, o gol parece que espoleou un pouco a ambos equipos, ¿no? Pues, sobre todo a Racing Vilalbés sendo máis agresivo. Está pase filtrado dentro, a agresividade que teñen os centrais sempre que Santi sae da posición, moi importante non permitirlle xirar. Bueno, creo que espoleou un pouquinho ambos equipos o gol e vamos a ver como xestionan as emocións, tanto uns co gol a favor como outros co gol en contra. Falábamos da incerteza que tiña esta eliminatoria, pois o primeiro tempo que está facendo está aumentando esa incerteza. Sí. A Sarriana en fútbol combinativo non conseguiu inquedar a Santomé. No, e creo que houve un momento aí que nos parecía que sí que estaba un poquinho mellor ou estaba que intentando levar un moita máis poquinho máis a posesión. iniciativa, pero ahora mismo creo que o Racing Vilalbés está moito mellor. E o gol creo que lleva moi ben. Probablemente a Sarriana ahora mismo que desexe que o partido acabe rápido a primeira parte e se podan ir aos vestuarios a intentar pues, axustar alguna cousa. Que crees que vai a buscar a Sarriana na segunda metade? Temos que ir a polo empate ou... Eu creo que, conocendo o perfil de xogadores que ten, eles van a ir a polo partido. Eu creo que non vexo a este equipo da Sarriana con xogadores xóvenes, con xogadores de un perfil de ter o balón, de ter moita posesión de balón, de defenderse tamén con balón, esperando máis ao Racing Vilalbés, defendendo moitas situacións de área. De feito, a situación de área que tuveron que defender pues, foi o gol do Racing, e creo que habería demasiado incómoda para toda unha segunda parte nun contexto, ademais, de tanto nerviosismo como pode ser un play-off. Cartón amarelo para Martín Dalama. Sobre quen é a falta? Sobre Azael García, unha máis, e xa van 5. Esa bicicleta de Azael e o choque absolutamente con todo de Dalama, levando chan a Azael. Cartón amarelo, xa temos a Dalama e a Javi Rey en apenas 3 minutos. Acaba de conceder 2 cartóns amarelos o Racing Vilalbés e unha Sarriana. E unha falta favorable a Sarriana que pode traer moito perigo. Perigosa, sí. Agora mesmo é o salvoconducto, digámoslo así, da Sarriana para crear perigo. Esa falta que vai a botar Jacobo Vilariño. O envío arriba de Jacobo Vilariño, a vantaxe no despexe foi de Borja Míguez. Tocaba Sané, metía na frontal, caeu Brais Prieto. Un colexado que non aconteceu nada. Vai a carreira Brais Pedreira. E esa presión que a piques estivo de meter nun lío a Javi Piai. O despexe foi de César Pirot. Tocou Maque. Viña de fora de xogo e por eso non fixo o aceno de ir a pola bola Brais Pedreira.
Caña no centro do campo, David García, tocou o xusto Jacobo Vilariño. Este Arona Sané, apóyase en Tomás Susavila, xa estamos no tempo engadido. Este treito final da primeira metade, dende o gol, a verdade que se nos pasou rapidísimo. Rápido, ¿no? Sí, sí. O que cambian os partidos. E está, Sarriana vai intentar levar a iniciativa, seguir co seu plan, ter moito balón. Non vexo un equipo capaz de mudar, digamos, o estilo en función do que poda suceder, ¿no? Pero volve a perder Lebrán, volve a ir a carreira o Racing Vilalbés. Javi Rey, aí onde se lle ve que lle pode faltar un pouquiño de explosividade a Javi nesa carreira. Ben é certo que Sané tamén é moi rápido, pero Javi necesita que tanto Brais como Borja aí, en esa posición, cando ele é capaz de girar e ver a portería rival de frente, lle tiren desmarques de ruptura. El aí é un gran pasador, é un gran asistente. Evidentemente lle falta ese cambio de ritmo. Chao Aceno fala de que está tomando non está ao 100%. un respiro. E a falta prol do Racing Vilalbés. Pode ser a última xogada da primeira metade. Xa estamos cun minuto e medio por riba dos 45. Vai a botar Jesús Cañizares. O envío arriba de Caio, remate de cabeza. Estaba nunha gran posición Maque. Non o viu de todo claro, porque senón estaríamos falando dunha boa oportunidade na que foi a última xogada do primeiro tempo. Este o centro de Cañi. Estaba un pouco lonxe. Sí, é difícil desde aí darlle a potencia suficiente como para sorprender ao porteiro. Pero, bueno, ainda así pode haber un rexeite, pode haber un segundo balón. É unha situación de moito perigo. Eliminatoria empatada, Gus. Queríamos emoción, Simón. Todo aberto. Aí o temos. Emoción, máis non pode haber. Está gañando por 1-0 Racing Vilalbés. Iguala o 0-1 do partido de ida. Pasaría a Sarriana, pero o que nos leva de momento este resultado é a unha prórroga. Iso de inicio. Sí, creo que queda moito. Quedan moitas batallas ainda no segundo tempo que vivir, que lidiar. Vamos a ver sobre todo como a Sarriana enfrenta o inicio da segunda parte despois deste 0-1. E creo que o 0-1 lleva moi ben o Villalbés para dar un paso adiante. Voltamos de contado dende o campo de Rivela. Aí temos tempo de lecer. Sarriana 0, Vilalbés 1. Vale o gol marcado. Voltamos dende o campo de Rivela, aquí onde se está a xogar o segundo partido de volta da primeira eliminatoria fase de ascenso a segunda federación. Partido que enfronta a Sarriana e Vilalbés, derbi da provincia de Lugo. De momento con ese resultado de 0-1, vale o gol marcado por Cañi no minuto 39 da primeira metade. Con este resultado, mailo acontecido na ida, lembren a vitoria por 0-1 da Sarriana co tanto de Alex Millán. Iríamos a prórroga, iríamos a un tempo suplementario, serían 30 minutos máis se non se move o marcador de aquí o remate do segundo tempo. Aí estamos vendo o único gol, o gol que vale, o golazo de Cañi, o número 13 na súa conta no que levamos de campeonato, máximo goleador deste Racing Vilalbés, que lle puxo o ramo a unha primeira metade moi disputada, con non demasiadas oportunidades como aconteceu no partido de ida, pero na que o Racing Vilalbés soubo rendibilizar ao máximo o mellor achegamento. Esta é a xogada repetida con Borja Míguez, José Varela e o centro medido e rematado por Jesús Cañizares. O gol chegou no minuto 40 da primeira metade. Seguramente foron os minutos de máis incerteza para os dous equipos os que se viviron a partir de aí ata o descanso. E agora Simón Lamas, temos que tentar mergullarnos no que aconteceu nos vestiarios. Que crees que aconteceu nese vestiario? Primeiro no da Sarriana, despois no do Racing Vilalbés. Bueno, pues eu creo que no do Racing Vilalbés, claro, ¿no? Seguir un pouco o plan establecido. Ahora mismo iría hasta a prórroga, cando tiñas unha situación moi difícil de inicio, conseguiche empatar, conseguiche máis complicado xa no primeiro tempo, co cual a partir de agora eu creo que seguir o mesmo plan, ser moi verticais, precipitar a idea ofensiva da Sarriana, buscar recuperacións e transitar con Borja, con Brais. Bueno, eu creo que en esas situacións que foron as que lle deron tanto o gol como as situacións de perigo da primeira parte. E a Sarriana eu sigo pensando, non, que aí está Adrián Padrón, axudante de José Antonio. Mítico, eu creo que xogador de Club Deportivo Ourense. Bueno, creo que na zona de Ourense tocou nos todos. Sí. E a Sarriana, un pouco polo perfil de equipo que ten, eu creo que vai a
a ir polo partido, a buscar un gol que lle dé pues, o pase directo xa nos 90 minutos. Non vexo unha Sarriana capaz de especular, evidentemente en este contexto, en este campo. Buscarán máis o gol do que o buscou na primeira parte, Simón? Eu creo que sí, eu creo que na primeira parte tivo máis dificultades porque ao final o escenario, o campo sintético, as menores dimensións pues, dificultan moito tamén a capacidade que teñas para progresar, provocan máis erros, bueno, dentro dese fútbol control, pues, seguir un poquinho ca mesma idea, en ese ritmo baixo, tendo moita posesión de balón, e sobre todo pues, evitando que o Red Bull recupere bolas que lle permitan transitar, aunque creo que o escenario de momento pues, non está fácil, non? Para a Sarriana, creo que aquí pues, o comentabas, non? Ao final 7 derrotas como local pues, son moitos partidos, non? O envío arriba, esa primeira xogada de ataque por parte da Sarriana, que está anulada pola posición antirregulamentaria de Tomás Susavila. Repiten equipos, tanto Sarriana como Vilalbés. Repasámoslo rapidísimamente. Na Sarriana, César Pirot como porteiro, Susavila, Lebrán, Pía e Martín na defensa, Jacobo Vilariño, Brais Prieto por diante, Sané Millán nas bandas, Azael media punta, Santi Gegunde como dianteiro, no Vilalbés, Santomé, Velayo Teñen como porteiro, Varela, Dalama, Edgar Bullo, o cuarteto defensivo, por diante que David García, Brais Pedreira, Caña e Javi Rey nesa liña de 3 e arriba Borja Míguez. 22 protagonistas, os mesmos que principiaron o encontro. E no banco de suplentes, que tamén nos temos que fixar porque poden ser fundamentais, máis aínda se imos a prórroga. Na Sarriana, Diego Rey, Vilela, Miguel Raimúndez e Pablo Gutiérrez, a máis dos porteiros, e unha rotación relativamente curta, Simón. Sí, dos porteiros, Diego Rey, Guitián, Vilela, que son xogadores un poquinho máis contrastados, porque xa xogaron máis minutos, dificultades, non? Para conseguir ter un equipo de plenas garantías a estas alturas de temporada. E que esas baixas de Queco Vilariño e de Alex Boedo son fundamentais no equipo da Sarriana. No Racing Vilalbés están Javi Varela, Fito Periale, Alberto Leira, Gabri Barroso, Vicente Snyder e Cadra. Semella que o Racing Vilalbés ten un pouco máis de profundidade. Sí, máis alternativas. Pode ter máis alternativas. Repito, se isto, ademais coa calor que fai, se isto non vai a 90 minutos, vai a 120 minutos, pois pode ser tamén un factor importante. Un elemento diferencial, sí, o banco, sí creo que o Racing Vilalbés ten máis argumentos ou máis capacidade de mudar cousas, bueno, que é un abanico máis amplo de posibilidades. Toncando o equipo da Sarriana con Santi Gegunde, non conseguiu apoiarse en Alex Millán. Jogaba o Racing Vilalbés, tocou Lebrán para Sarriana, Arona Sané con Jacobo Vilariño, Arona Sané. A diagonal de Arona Sané apoiouse de primeiras con Millán. Abre Azael para Martín López. Martín López mete o centro pasado. Non quixo complicacións Alex Santomé. Meteu a luva, preferiu non agarrar o coiro e mandou directamente a saque de banda. Sí, unha situación boa, non? Para Sarriana. Faltalle un pouco ese 9 referencia, xo falábamos na ida tamén. Xogando Boedo, xogando Santi Gegunde, pues en estas situacións un 9, digamos, máis rematador, como tiñan no inicio da temporada con Fernando Cuadrado. Sí. Bueno, pues quizá a nivel ofensivo algún debe que pode ter a Sarriana, pues en esas situacións nas que vai chegar por carril lateral, pues a falta dun 9 máis referencia, un goleador, ¿no? Naquel momento Cuadrado pois non estaba gozando dos minutos, de tantos minutos como ano pasado, e decidiu dar un paso cara atrás, irse cara ao grupo norte da Preferente. Teñen a pared, por certo, Preferente empeza a fase de ascenso, de Preferente a terceira, da que tamén poderemos estar atentos porque ten un formato moi novidoso, moi similar, moi parecido, ¿no? Sí. A este que temos en terceira a segunda federación. Aí víamos o pase de Santi Gegunde, non chegou ao seu destino, que era Alex Millán. E aí a posición sempre chave de Santi entre líneas, baixando a recibir, difícil para defender, aí salta Edgar. O resto de xogadores da última línea dubidan, difícil. É certo que de momento pues, tampouco está contando espazo Santi para habilitar a algún compañeiro, e aí vemos esa situación de centro na que hai moi poucos xogadores da Sarriana en área, solamente Santi aparecendo aí no segundo pau, nos fai ser un poquinho máis débiles nese tipo de envío. Pase de José Varela para Maque, revolveuse Maque, o que tocou de cabeza foi Javi Rey. Borja Míguez prolongou, despexando Javi Piai. Fai o propio Martín Dalama, outro despexe desta volta de Jacobo para Santi Gegunde, aquí ven o perigo, remate cruzado de Santi, marchou pretiño do pau, gran oportunidade a que acaba de ter a Sarriana nas botas de Santi Gegunde. Sí, erro clamoroso, non? Porque un despexe
fixe, supera toda a última línea a Martín Dalama, a José, a Edgar, e permite que Santi teña unha finalización, non? Co seu pé preferido, co seu pé esquerdo. Unha situación de defensa de xogo directo que a piques estivo de costarlle un gol ao Racing Villalba. Se non me fallan as miñas notas, é a primeira xogada de perigo que consegue a Sarriana en acción combinativa. Pois se lle podemos chamar acción que non sexa en acción a balón parado. Acción a balón parado. E aquí outra vez, non? Xogo directo, dificultades para defender e situación de córner sempre peligrosas en este tipo de escenarios. Vamos a ver este lanzamento de córner favorable ao Racing Vilalbés. E ademais con vento, non é demasiado insistente, pero agora o vento a favor para o equipo do Racing. Un bo lanzador como é David García e a ver a onde busca poñer ese centro. Aí están tres marcas individuais. Está pedindo outro balón David. Son 3-4 xogadores en zona, un marcaxe máis mixto. Entran os xogadores amoronados aí do Racing Vilalbés na entrada da área. Vamos a ver, cada un pues, ocupando unha zona ou sobrecargando unha zona. Atentos tamén a Maque, que é un xogador que entra normalmente liberado porque non ten moita envergadura e con peligro. O saque de córner, por aí chega Martín Dalama, despexou Santi Gegunde, que remata é José Varela, non quería ningún risco. José Varela nesa xogada, botou a bola por riba do traveseiro para que o seu equipo poida ordenarse. Busco máis finalizar para reorganizarse, para que non haxa transición, que é unha situación de maior perigo a nivel ofensivo. Bola arriba para a carreira de Millán. Parece que Millán moveu un pouco a súa posición, Simón. Sí, non sei se era unha diagonal desde esta banda esquerda puntual ou... Estamos vendo partindo moito dende a banda, pero meténdose sempre no centro. Sí. Igual por aí é que Santi non é un rematador. Ia decir, non é un rematador, non é un finalizador. Si é un rematador e si é un finalizador, pero é un xogador que ven moito ao centro do campo e que deixa as súas costas moita... A min parecería unha situación moi idónea, non? Si buscas que Santi desde a última línea veña a recibir, ter un xogador máis en esa última línea amenazando a espalda dos centrais, non? Que son os que encargados de saltar a posición de Santi, non? A mí me parecería algo pues, moi interesante que podría aproveitar a Sarriana a nivel ofensivo, ter un xogador máis que fixe os centrais e que, polo tanto, libere máis a posición de Santi ou amenace a espalda da última línea en caso de que Santi poda recibir. Quería sair Maxi Lebrand, a bola petou nun xogador do Racing Vilalbés, vai a sacar de banda Martín López. Martín López xogando con Azael. Azael para Lebrand. E a Sarriana tamén un par de envíos máis longos, non? Nos últimos intres, buscando un xogo máis directo, non sei se é algo puntual, se é algo falado ou se é algo que pues, surxiu simplemente aí está, outra vez máis pues, longa, máis directa. Se cadre algo buscado, Se cadre algo estratégico, sí, por parte do míster. Vamos a ver, ¿no? como se comporta Sarriano no segundo tempo. Veríamos a Zael xogando con Martín, o pase arriba de Martín non puido chegar ao seu destino, que era Alex Millán. Pues xa vemos como a Zael tamén aparece pola banda esquerda e Millán, creo que unha e outra vez vai cara a zona central de ataque. Xogando David García pro equipo do Racing Vilalbés. Este David Bullo. Bullo, o pase, cara Cañi. Cañi fai o control, vaise Cañi, xoga na frontal, é unha boa situación para Maque. O remate de Maque foiselle arriba, pois tivo tempo para pensar, para acomodar o corpo, e ese remate que se lle foi fora, era unha oportunidade, e ademais cun pegador como é Maque, boa. Sí, a situación de banda esquerda, non? De Bullo un poquinho máis avanzado con Cañi por dentro, que tamén dificulta, non? O axuste da Sarriana, xera dudas, encontraron a Cañi aí moi ben por dentro e a oportunidade que era clara para o Racing. 3 goles este ano de Maque, 2 deles no mesmo partido. Eu quero lembrar que os dous estiveran nominados ao mellor gol. Sí. Non sei se os dous, un seguro, pero sí, creo que raro ver dous goles dun mesmo futbolista. Dos goles dun mesmo futbolista. Creo que este ano houve un par de xogadores. Enol, do Arenteiro, creo que tamén estivo con algo parecido no programa En Xogo. Ollo a Millán con Santi, o remate de Santi. Que ocasión acaba de ter Santi. As dúas mellores da Sarriana nas botas de Santi Gegunde. Non sei incluso se esta máis clara que a primeira. Unha Sarriana máis vertical bueno, moitas dúbidas. Aí está Martín Dalama moi avanzado tamén na súa posición. Clarísimo. Moitas dúbidas do Racing Vilalbés de como axustar a última línea contra esos xogadores intermedios. Esta máis clara que a anterior, non? A anterior un poquinho máis escorado. Creo que aquí Santi, si chega a finalizar coa superficie un poquinho máis de interior, pues,
collería portería con facilidad. A Sarriana que está entrando ben no partido, con un fútbol quizá máis vertical, máis directo, pero boa entrada, non? Creo que o conxunto local repoñéndose ao que foi o tramo final da primeira parte. Pero nun playoff como este, onde custa tanto facer oportunidades, perdoar dúas deste estilo pode custar caro. Sí. Son dúas ocasións clarísimas. E ademais para un xogador pois coa calidade que ten Santi Gegunde. Sí, non suele errar neses últimos metros, é que ten moito gol. É certo que lle custa a veces chegar a eses últimos metros polos seus movimentos na construción do xogo ofensivo do equipo, pero sí que cando chega que ten moito gol e que define moi ben con esa perna esquerda. Minuto 56, seguimos indo a prórroga. Este resultado levaría a eliminatoria a prórroga. No caso de rematar así a prórroga, insistimos unha e outra vez, nunca habería penaltis. O criterio é o equipo mellor clasificado e aí a vantaxe tena a Sarriana. Co cal, se imos a prórroga, quen vai a ter que arriscar e moito nese tempo suplementario é o Racing Vilalbés. Moi importante tamén a aportación dos trocos, da sensación de calor, da sensación de que o partido se vai facer longo, máis si cabe se hai unha prórroga. Vamos a ver esta situación. Recuperando Racing Vilalbés, quere botar a carreira ese duelo entre Cañi e Lebrand. Aguantou 90 primeiras Lebrand, vale aparecer máis rápido Cañi. Despois, bueno, cometeu falta Lebrand sobre Cañi, pero o árbitro estaba seguindo a bola e non esa obstrucción que facía o central argentino. Contragolpea a Sarriana, xa comeza a racharse o partido. Vai cara arriba Azael, agarrado Azael por Brais Pedreira. Parece que o partido se racha un pouco, sí. Por eso a xestión dos cambios, a xestión do que poda aportar cada adestradores do banco coas introducións que podan facer, creo que vai ser moi importante, máis se cabe se hai unha prórroga, pero pola calor que fai, polos nervios, ao final a emoción do que é vivir un playoff e demais. Se o partido se abre, creo que a aportación dos xogadores de banquiño vai ser fundamental. Está desesperado. Eu creo que leva todo o partido desesperado a Zael porque... Es que... Estou nas contando, 6 faltas. 6 faltas, sí. 6 faltas as que lle fixeron. Tamén, aínda que non sexa unha falta de cartón, tamén hai ese condicionamento no regulamento que é a reiteración. Sí, quizá neste momento... É chamativo, cando menos. Sí. É certo que o colexiado non está facendo un mal arbitraxe, pero sí que quizá eso que comentábamos tamén na ida, que o árbitro non seña daqui e non conozca probablemente mellor aos xogadores, aos equipos, pois fai que este tipo de circunstancias pois señan máis difíciles de xogar, non? Con esos momentos. Árbitro que é madrileño nesta aposta que fai a Federación por mesturar os árbitros entre rexións, entre grupos. Haberá árbitros galegos que vayan a pitar a outras comunidades, tal e como están pitando pois na ida un árbitro asturiano e nesta volta un árbitro madrileño. Sí, creo que na ida... Tampouco me parece mal, No, creo que é unha maneira de curtir os árbitros. Sí, todo ten pros e contras. E que os propios xogadores non teñan a confianza que poden ter. Sí. Evidentemente todo ten pros e contras, e para unhas cousas vai ser positivo, para outras negativo. Creo que un árbitro de Lugo, Pedro Castro, creo que arbitrou a ida tamén dunha eliminatoria en Asturias, bueno, ao final, pues, está ben, eu creo que todas as decisións que se toman por algo, todo ten pros e contras e sempre hai que ver o lado positivo. Tamén imos ver o marcador simultáneo, aínda que non imos poder dicir que equipos murcianos van a xogar esa final polo ascenso, porque acaba de comezar o partido de volta dun deles, pero Cieza Pulpileño comezou ese partido e outra eliminatoria Molinense Santomera. De aí vai a sair o rival dun galego. Caeu na área Millán, e estaban pedindo, tímidamente polo menos, penalti dende a bancada. É certo que ningún xogador da Sarriana reclamou esa infracción. Saindo César Pirot. Puede haber un duelo aéreo, pero bueno, sin repetición non vamos a ser capaces de ver si podía haber algo punible. A ti tocaste xogar eliminatoria con Racing Vilalbés contra o Pulpileño, Simón? No, fora Óscar. Sí, eu estaba ali, pero non... Como é o grupo murciano de nivel? Bueno, sempre hai 2-3 equipos con unha inversión forte, a verdade, sempre hai incluso xogadores, estou vendo xogadores incluso que estuveron en Pulpileño, en Águilas, tamén que foi outro equipo que fixo unha inversión e unha aposta forte por subir en anos atrás, como Ramón Arcas, que é un xogador que xogou en segunda división Racing Santander, Cartaxena e demais.
xogadores que van cambiando de equipos, bueno, sobre todo 2-3 equipos que sempre fan unha inversión moi potente. Lorca, que estivo moitas veces tamén aí como candidato, Águilas, bueno, creo que sempre hai 2-3 proxectos a nivel económico potentes. Despois, sí, evidentemente, ao nivel medio da competición pues, máis baixo, porque a rexión de Murcia pues, tamén é unha rexión máis pequena. Ollo pase para Millán. Millán outra vez aparecendo por dentro. Desfixo perigo Racing Vilalbés, que sae a contra. Situacións de contragolpe que se están dando. A ver se pita a falta, sí. Intentou dar a lei da vantaxe. Despois asubiu a falta o árbitro. Bueno, e o partido moito máis aberto, non? Semella que se algún dos dous equipos ten acerto, o partido se pode pechar antes do tempo extra. Moitas máis imprecisións, tamén o desgaste, os poucos trocos que pode ter a Sarriana, bueno, a calor, todo eso fai que o partido se vai abrindo. Bueno, cuidado porque aí creo que a Sarriana ten talento, pero tamén o Racing Vilalbés na última línea ten talento. Esa xogada, vimos repetido, penalti. Sí, bueno, se houvese VAR, pues igual. Sí, podría entrar. Podría entrar. Hai un choque co balón, se está o balón en disputa, bueno, son xogadas difíciles de, bueno, moito menos nestas categorías sin VAR. Se ten que entrar o VAR. Tremendamente complicado. É que era unha xogada complicada para o árbitro. Damos por boa decisión que tomou en directo. Esas xogadas grises, sí, que digamos que moitas veces vémolas na repetición. No, realmente nin nos poñemos de acordo. Sí, realmente para decidir un play-off ou un eliminatorio deste tipo, pues, ten que ser algo. Ollo, Javi Rey. Están aparecendo erros, nos controis, están sindo os controis. Sí, o campo xa está moito máis estirado. O céspede dificulta tamén o control do balón. Esas imprecisións suceden en corners, situacións de balón parado que ao final pues, fan que os dous equipos teñan situacións de peligro, e todo o que sucede na área ten peligro. Saque de banda que pon Maque, e xa sabemos o que iso significa. Bullo por un lado e Maque por outro, poñenas na área pequena. O envío arriba de Maque, hai un primeiro despexe, o segundo é de Azael. A carreira vai Sané, pero toca cara atrás o Racing Vilalbés para o seu porteiro, para Alex Santomé. Terceira temporada completa de Santomé no Racing Vilalbés. Sempre a fiabilidade feita porteiro. Santomé, dixemos na ida, xogador, podemos dicilo, de outra categoría. Sí, eu creo que a segunda ref sería unha categoría na que facilmente el se podría ser porteiro titular, con holgura en moitos proxectos, sin duda. A mí lembrame pois o caso de Marqueta, que xogaba en terceira federación e agora é titular indiscutible en primeira federación. Pois son porteiros dun nivel semellante, podríamos dicir. Sin duda. Este José Varela con Cañi, de novo para José Varela. Vai o ataque José Varela, que foi o que fixo o centro, envío de José Varela. Aí sacou un centro moi difícil. Sí, quizá un poquinho forzado, non lle permitiu darlle dirección a ese centro, pero unha boa situación. Amenazo a Racing Vilalbés e ora a Sarriana sendo moito máis vertical. Confirmamos un pouco que nos parecía no inicio da segunda parte, que a Sarriana está optando por un fútbol máis directo neste segundo tempo. Cambiou a forma de xogar o seu adestrador. Este Santi na frontal con Jacobo Vilariño. Pode pegar a Azael, apertura para a banda, recibe Millán diante del José Varela. Córner para Sarriana. Como cambiou o partido nesta segunda metade. Está moito máis aberto que a ida que o primeiro tempo, non? Imaginen vostedes unha prórroga. Sí. Porque aquí vai chegar un momento que vai a ser a partir do minuto 75, donde pode entrar o medo a asegurar a prórroga de outros 30. A min ese momento, nos evidentemente, na experiencia que tivemos, íbamos por debaixo na clasificación, co cual non tivemos que xestionar ese momento, pero me parecía moi complicado para os nosos rivais. Saque de córner, hai un despexe por parte de David García e que os nervios que podes vou arriscar nos últimos 15 minutos o que gañei, polo menos chego a unha prórroga e teño hai un tempo máis para xogar. E ao final tamén moitos xogadores na Sarriana con pouca experiencia, non? Jacobo, Azael, Maxi Lebrán, Javi Piais, os xogadores Millán, xogaron playoff tanto Millán como Piai o ano pasado en Gran Peña, pero son xogadores xóvenes que tampouco tiveron demasiadas experiencias anteriormente. Ao final, pues, vamos a ver como xestiona eso a Sarriana, porque creo que o Vilalbés tamén en ese contexto pode ter un poquinho de ventaja. O saque de portería de Santomé.
Marcharon nos 20 minutos do segundo tempo. 0-1. O gol marcado por Cañi. Isto levaría a eliminatoria a unha prórroga, un tempo suplementario. A Sarriana bastante avanzada na primeira liña de presión, pero pouco ritmo na presión facilita que o Villalbés poda chegar aos xoves intermedios. La Lama, Cañi, bola arriba por parte de Caña, loita de Borja Míguez con Piai, despexou Piai, toca de cabeza Cañi, cara dentro, chegou tarde Maque, vai haber cartón amarelo, terceiro xogador amonestado no Racing Vilalbés. Martín da Lama, Javi Rey e agora Maque. Cartón importante tamén para o deber do partido. En esas transicións que se poden dar o fútbol este aberto que estamos vendo no segundo tempo, pues máis que condicionado, pues ten certo perigo. Faime gracia porque xa se viña o toque portugués. O de xogo de partido sí que é algo que me está costando, sobre todo porque en galego xogo, pues bueno, ten algunha cuestión parecida, pero non, aí pues, teño que cambiar o chip un pouco máis. Consegue recuperar o equipo do Racing Vilalbés. Edgar, Cañi, cara atrás Cañi. Quere ter algo máis a posesión o Racing Vilalbés. Unha posesión longa. Maque con David García. Por dentro atopa Javi Rey. Javi Rey con Borja Míguez, de novo Javi Rey, apertura para José Varela, o físico de José Varela que se está imponiendo, mete o centro José Varela outra vez ás mans de César Pirot. E a José Varela o desgaste na segunda parte non se lle vai a notar, non sei na prórroga, pero no que é o segundo tempo non se lle vai a notar, é unha das súas maiores virtudes. José Varela que foi, corríxeme se me equivoco, que vos dera o pase na eliminatoria contra o Arousa. Sí, entrar desde o banco, recordo aquel partido, xogar a Marcos Álvarez titular, el entrar desde o banco e... Marcar a Pablo Rey, despois empatar ao Arousa, Pacheco pode ser. Non sei se Pacheco ou Sila, sí, nun córner, nunha falta lateral. E no segundo tempo un desmarque de ruptura del, pues, nos deron 1-2 e... elevara cara esa última eliminatoria. O Racing Vilalbés, que la tocara contra o grupo Río Xano. Aí está Javi Rey participando moito máis e aí é un xogador que pode enlazar moi ben coa última línea e habilitar moi ben os xogadores de ataque do Racing. Partido moi aberto no segundo tempo, non? Quizá a mí como adestrador non me gustaría tanto... Dos dous adestradores, a quen lle pode gustar máis eu creo este perfil de partido? O Racing Vilalbés físicamente, cos trocos que pode ter no banco e polo perfil de futbolistas que ten, creo que pode ter certa ventaxa. É certo que a Sarriá no final tivo as dúas ocasións máis claras deste segundo tempo nos pés de Santi, pero creo que polo perfil de futbolistas de equipo, tamén un pouco polos trocos que hai nos bancos e demais, creo que o Racing Vilalbés ao mellor, e ao final o Racing Vilalbés non lle vale que isto acaba así, vai a necesitar un gol, co cual pode ser o máis beneficiado deste tipo de partido. Saque de banda a prol da Sarriana. Imos entrar nos últimos 20 minutos de partido. Fíxense o que queren reservar, queren guardar ao máximo os trocos os dous adestradores. Seguramente a Sarriana non lle quede máis remedio, porque os argumentos pois son os que son. E o Racing Vilalbés tampouco quere gastar cambios. Igual xa comezan a pensar nun tempo de prórroga, en 30 minutos a maiores. E lembramos que tamén unha prórroga nesta categoría non é o mesmo que unha prórroga nunha categoría de fútbol profesional a que estamos acostumados. Aquí, evidentemente, a bagaxe física é máis complicado, non? É menor. É moito menor, sí. Ao final, entrenas moito menos, moitos xogadores traballan. Por iso falo do acerto, non? O acerto vai ser o que marque. Co partido tan aberto, os dous equipos ten xogadores de moito talento, e o acerto vai ser o que marque en esas situacións de transición, de ataque-defensa que se van a dar, pues... Chegou, toca balón Jacobo Vilariño, ten a posición ganada, toca balón, pero vai con forza excesiva, quizá, non? Impactou en Cañi. Non sei se é falta, pero o que sí que hai contacto, Cañi pudo verse afectado. Volverá o partido Cañi. Haberá saque neutral por parte do colexiado. Decía porque habitualmente en partido, tal e como está o encontro, se fora partido de ida, xa teríamos visto máis dun troco. Sí. Pero agora os dous adestradores estános guardando. Sarriana aí víamos facendo o quecemento a Diego Rey, a Vilela, a Miguel Raimúndez e a Pablo Gutiérrez, que son os 4 xogadores de campo, ao menos son os 4 que están inscritos en acta. Además de Guitián, David Guitián, o Polvorín. Guitián tamén, sí. Difícil, además, conócense moito e moi ben, non? Catro, este é o cuarto partido xa da tempada entre ambos os dous conxuntos.
seguro que o traballo de análisis do rival en este caso foi doado. Bueno, ao final pues, estás pensando tamén esa posibilidade da prórroga, é difícil tomar decisións e bueno, a segunda parte da Sarriana creo que pode deixar contento o míster en canto a que as dúas ocasións máis claras foron por parte deles, pero tamén a situación de partido do Racing Villalbés pode deixar contento a Alberto en canto a que está moi vivo tal e como se comezou o partido pues está moi ben na eliminatoria, ¿no? Co cual, aí están os dous eu creo que vendo ambos os dous o partido de forma positiva, ¿no? Pero as oportunidades chegaron nos primeiros 10 minutos do segundo tempo. Agora levamos 15 minutos onde custa. Custa Ferre Fariña facer opcións de gol. Outra vez caro centro, Sané. Este é algo que non miramos na primeira metade. Os dous xogadores de banda da Sarriana virse por dentro, Sané e Millán. Boa actuación de Bullo, ¿no? Contra Sané, porque creo que Sané un arma ofensiva da Sarriana moi importante e tanto no partido de ida como sobre todo no de volta apenas vimos situacións nas que Arona Sané pudiera destacar. Toca de cabeza Susa Vila, Maque para Cañi. Ergue a cabeza Cañi, estaba buscando por dentro un compañeiro, non atopa a ninguén. Recupera Brais Prieto, xoga con Susa Vila. Este Santi Gegunde, que vai meter en profundidade Santi para a carreira de Susa Vila. Sacará de banda o equipo da Sarriana. Susa Vila tamén é un xogador interesante, ¿no? Aportando moito en ataque, meténdose por dentro, por fora, un xogador moi versátil e que aporta moito ao equipo a nivel ofensivo. Chegou moi novo, de feito é sub-23, ten 22 anos, é a súa segunda temporada no equipo da Sarriana. Un pouco estas apostas que hai que dende o fútbol, dende Sudamérica, o fútbol argentino, brasileiro incluso, temos exemplos incluso nestas categorías, que non deixa de ser a quinta categoría do fútbol español. Os que deciden dar o salto, había no Silva un central, Uriel, Arena, que tamén era sub-23. Bueno, fichaxes curiosas. Bueno, é moi apetitoso para calquer xogador sudamericano entrar en España no fútbol español e está claro que a quinta categoría a que máis preto está dun contexto profesional, ¿no? Co cual, pues, evidentemente, moitos xogadores pues, buscan aparecer aí para ter un bo futuro. Bueno, moi ben tamén o scouting da Sarriana, ¿no? En canto a todo Masi Lebrán e Susa Vila, que son dous xogadores que xa levan 2 temporadas facendo un moi bo rendemento. Creo que Lebrán chegou o ano pasado, xa chegou o ano pasado a Sarriana, pero nun principio viñera para xogar no Arzúa. Sí, pode ser, recordo mal. Sí. E ao final acabou inscribíndose ou facendo ficha coa Sarriana. O Arzúa buscara un proxecto internacional, podríamos dicilo así, con xogadores de todas as partes do mundo. Abres a bola en profundidade para Brais Pedreira. Aguantou Martín López. Saque de banda para o Racing Villalbés. E aí hai posibilidade de perigo. Vino Martín aí un poquinho cansado tamén na situación de velocidade contra Brais. Creo que aí o Racing tamén pode explotar moito esa banda. A situación do gol con Brais e José por fora contra Martín creo que pode ser moi interesante ese 2 para 1 para poder explotar ese duelo. José con Maque, mala devolución de Maque. Tampouco consegue sair a Sarriana. David García comeza a haber imprecisións co balón. Moitas imprecisións co balón. Iso é froito do cansanzo. E xa comezan a moverse os bancos. Iso quere dicir que vai haber ollo ese control de Javier Rey. Había fora de xogo, pero xa vimos esa acción técnica de Javier Rey. Está dicindo moi axustada. Nos na repetición non imos saber se había ou non fora de xogo, pero, porque... Sí, Javi é moi inteligente e preveía ese balón largo. Estaba seguro que esperando aí nas costas do último defensor para meterse, porque interpreta moi ben, é moi inteligente e saca proveito, ¿no? De todo ese tipo de situacións. Vamos a entrar nos últimos 15 minutos de partido. E pode que queden, de momento quedarían 30 máis. A bola sacada, claro, que 30 e 15, estamos falando de 45 minutos, queda ainda unha parte, queda moitísimo tempo. Ben é certo que habería 2 interrupcións co final do partido e despois entre primeira e segunda parte da prórroga, pero bueno, queda aínda moito que xogar nesta eliminatoria. Se non o remedia ninguén. Que todo pode pasar. E en este tramo de partido máis seguro que vai haber opcións. Eu xa te decía, Simón, momento fundamental. Minuto 75. A ver que decisións toman. Parece que aquí cale a actitude dos equipos. O Racing Villalbés toma a primeira, que me introducir a Gabri Barroso por Javi.
xogador de banda. Sí, Cañi será o segundo punta en este tramo de partido. Javi Rey 75 minutos despois dos 10, creo que xogou na ida, pues, un esforzo importante tamén a esta altura de temporada. Bueno, vamos a ver si Gabri aí en banda esquerda pode alterar un pouco a nivel ofensivo o que estaba facendo o Racing. Entra un xogador que estaba sendo titular indiscutible, ben como lateral ou ben como interior, Gabri Barroso nesta temporada co Racing Vilalbés. Quedou fora pois por esa aposta ofensiva que fixo hoxe Alberto López. Pero Gabri Barroso fresco e con pernas frescas pode ser tamén un xogador diferencial. Ollo centro, a bola que pasea por diante de Pirot, non chega. Precisamente era Gabri Barroso o que buscaba o remate, anticipou Susavila. Aí esa entrada de Barroso seguro que lle vai dar moitos folgos. Moi bo centro de Brais, eu creo que isto beneficia o Racing, non? José xogando fora, cortando por dentro, e que Brais seña o que leva a iniciativa en banda, ten un pé extraordinario para este tipo de envíos, exigindo aquí a Martín, que vai ter dificultades, eu creo que se o exigen de verdad para soportar, non? Esas embestidas, e balón parado de Cañi sempre peligroso. Lanzamento de Cañi. Momento fundamental, non só do partido, senón da eliminatoria. O envío arriba de Cañi, non tocou ningún xogador, nin do Racing Vilalbés, nin da Sarriana. Perdeuse pola liña lateral. Seguirá esa presión alta do equipo do Racing Vilalbés, que non sei se intúe que pode ser o seu momento na eliminatoria. Sí, este centro, ahora esta presión alta, sí, vamos a ver. E un equipo da Sarriana que seguro que o desgaste físico comeza a pasar factura. Sané, o despexe de Sané, outra vez recupera o Racing Vilalbés. Xa dicíamos ao principio que o factor dos trocos podía definir. E está os guardando, seguramente con moitas razóns, o adestrador da Sarriana. Aí non puideron conectar con Cañi. Aguanta Santi Gegunde, pero non é capaz de darlle outra saída, aínda que o árbitro subía falta. Sí, unha falta máis, non? É certo que o que comentábamos, Gus, creo que a toma de decisión do colexiado en canto a non, digamos, amonestar a continuidade de faltas do Racing Vilalbés, frenando eses avances de Azael, de Santi e demais, está beneficiando un pouquiño, non? O Racing Vilalbés. Que son faltas que están ben feitas. Están ben feitas, pero a acumulación de todas elas pues sí que podría significar cartón. O pase de Santi, caeu tirado no chan Sané, saca en longo a Racing Vilalbés. Persegue Secoiro, Borja Míguez. Jugaba atrás con Gabri Barroso, recupera Susavila, vaise para arriba o lateral esquerdo. Susavila toca atrás con Jacobo Vilariño. Este Brais Prieto, Azael García, Susavila con Sané. Ven en carreira Azael. Azael non pode seguir a xogada, quedoulle atrás a bola. Entrou a destempo Martín. Non o vai amonestar. Sí, pues parecía unha acción de intención clara de cortar a transición, ¿no? Sí, yo creo que falta clara, cartón. Creo que non pitou nin... Sí, falta sí, pero sin cartón. Bueno, un deses cartón. Eu creo que Martín era consciente de que estaba facendo a falta e concedendo un cartón. Eu creo que Martín pode sufrir, ¿no? Neste tramo final, incluso se hai prórroga, José Varela que non vai a desfallecer nos seus a nivel físico, e Brais Pedreira que é un dos xogadores de máis calidad do Racing. La Lama metendo arriba, saca Piai. Tocou Azael García, este Arona Sané. Ven por diante a Santi Gegunde, xogando de costas, recupera para o Racing Vilalbés, David García. Brais Pedreira, o pase de Brais Pedreira, tocou Lebrand, despexa Javi Piai. Salta David García, salta tamén Cañi, agora por dentro. E o árbitro que hai falta favorable a Sarriana. Sí, ese duelo arriba, quizá cos brazos, pues hai algún contacto. Vexo os dous equipos moito máis separados entre líneas, as distancias xa son difíciles de axustar, porque o cansanzo, o calor e todo iso fai mella. Bueno, o partido segue aberto, é difícil precisar, non? En algunha zona do campo, por cuestión do cansanzo tamén, e do propio céspede sintético, pero vexo o partido aberto e que pode pasar calquer cousa neste tramo final. E que se desgasta o tempo de xogo, se desgasta a altura de temporada na que estamos, se desgasta a calor, tamén desgasta
a superficie do terreo de xogo. Sí. Moito máis dura, os impactos, os pés... E a propia tensión do que te estás a xogar, non? Creo que tamén a nivel psicolóxico é un gran desgaste que tamén fai mella neste tipo de partidos. Ataca a Sarriana. Hai moito tempo que non se achega sobre os dominios de Santomé. Tocando Martín López atrás para Brais Prieto. Mais atrás Brais Prieto con César Pirot. Pois non sei se comezarán a dar por boa. Sí, Brais Prieto tamén con problemas físicos. Falando co banquiño. Non pode. Pois ti falabas de Martín López, tamén Brais Prieto. Sané sacando un córner. Arona Sané, que agora mesmo é ouro para a Sarriana. Este tipo de situacións, Sarriana sí que hai unha clara aposta por un fútbol máis directo no segundo tempo, non? E aí Bullo defende ben a súa espalda con Arona, que é un xogador moi incisivo. Creo que está facendo un partido máis regular do que nos ten habituados, porque creo que Bullo é un xogador moi rápido que defende ben este tipo de extremos, pero este tipo de envíos á área rival son, ao final, situacións nas que en calquer situación dun para un, meténdote en área, podes forzar penalti, podes sacar ventaxa desa situación na que o defensa está condicionado, e tamén, polo tanto, forzar unha situación de balón parado que nestes minutos de partido é chave, non? Ou pode ser chave. Difícil vai a ser que Brais Prieto poida continuar no partido, que poida axudar moito máis os seus compañeiros. Hay que ter en conta que o xogador habitual suplente, un recurso que sae dende o banco e que, bueno, estar acostumado a esos 90 minutos non é o máis habitual, que complete os 90 minutos nun partido. Córner a prol da Sarriana. Acción que pode ser de gol, o remate de Lebrand. Sané salvou Santomé. Ese remate co calcaño de Sané, miraban todos para o asistente, ninguén ergueu a bandeira. Era fora de xogo, sí, creo que señala. Por la reacción dos xogadores me dá a sensación de que sí. Aí Maxi Lebrand e Santi aí intentan rematar. Tocou Lebrand e ese remate de Sané, bueno, vaya paradón que fixera de todos os xeitos Alex Santomé. Ocupaba moi ben o espazo Alex tamén. Sería unha situación xusta, moi xusta. José aí que non sale coa liña, digamos. Podría inhabilitar a Arona, pero non o fai. Situación xusta con VAR, todo sería diferente, o VAR. Minuto 82. Aí nesa bola parada puido igualar a Sarriana. Non quere risco xa. Mandando a todo o equipo para arriba. Alex Santomé. Punto de partido onde ninguén quere perder o que ten gañado. Non son 80 minutos de partido, estamos nunha eliminatoria e estamos á altura do minuto 170 desta eliminatoria. E de momento ten unha pequena vantaxe o equipo da Sarriana. Sí, eu creo que tal como está o partido é moi pequeno, non? Porque me dá a sensación de que o cansanto vai a aflorar, é moito tempo aínda, os 30 adicionais máis os 10 que quedan, sería moito tempo para que isto non acabe así. Santi Gegunde. Azael para Santi. Tivo as dúas grandes oportunidades da Sarriana. Mete o centro Santi. Chegaba con moito perigo Susavila. Non puido facer o remate. Estaba pedindo a posibilidade dun penalti. Indicou nada o árbitro. Javi Piai é un xogador moi seguro, ¿no? Sempre dando un bon nivel, sempre aparecendo no momento adecuado, tomando boas decisións. Un xogador que está facendo un gran papel. Aí témolo envío, non era Susavila, era Guitián, que acaba de incorporarse ao partido. Pois esta foi a primeira incorporación do encontro, a entrada de David Guitián. Sí, entendo que por Brais, Guitián é un perfil moito máis ofensivo que Brais, un xogador de bopé, máis un media punta, o recordo na súa etapa en Lugo, na cantera do Lugo, tamén estivo cedido en Arzúa, Polvorín, un xogador de moito talento, perna esquerda, Sarriá, da localidade de Sarria, ademais, e un xogador que habitúa a xogar un pouco máis arriba, pero que por mor das baixas dos problemas físicos de Brais, pues, vai ter que actuar aí en medio do campo. Pois temos esa novidade, esa modificación dentro do conxunto da Sarriana, a participación no partido de Guitián. E o primeiro troco tamén só gastou un troco Racing Vilalbés, onde lles quedan dúas xanelas e se vamos a prórroga quedaríalle unha terceira. Sí. Así pois, posibilidade de ata 6 trocos que teñen os dous equipos. As 5 habituais, mailo troco extra por xogar tempo engadido. E seguro que se tiveran
esa profundidade de banco habitual sen baixas, Sí. tirarían de todos eses trocos. Ao final, nas planificacións en terceira buscas, pues, ca masa salarial das que dispós, pues, ter un bo abanico de xogadores, ao mellor, pues, que tampouco un plantel moi longo che de problemas a nivel de xestión, pero claro, chegados a estes momentos de temporada ou a estas alturas nas que te xogas algo tan importante, pues aí pues, vense un pouco esas carencias, pero son lóxicas, ¿no? Dentro da planificación dun equipo en terceira que ten un presuposto reducido, ten que pues, buscar sabía coa masa salarial que teña e tamén evitar que pola xestión poda ter dificultades con xogadores que xogan menos minutos. Persegue Sané, consigue forzar un saque de banda prol da Sarriana. Chama Javi Varela, parece que Javi Varela un sprinter. Simplemente pensei que podía ser para entrar, pero volve outra vez a... O saque de banda que vai a poñer Martín López. Que de momento aguanta aí no terreo de xogo. E vai a poñer o saque de banda. Santi ten que vir polo balón, pues dentro de área vai haber máis dificultades. Santi na liga de fondo, de novo córner. Perdón, córner. Saque de banda a prol da Sarriana. Martín insistirá con Santi. Buscará ese desmarque que lle facía Millán. Non ten demasiadas opcións. Agora aparece outro xogador que é Guitián. E consegue un córner. Sí, pues Ouro tamén, estaba tendo dificultades a Sarriana para sacar, porque o Vilalbés busca esas marcaxes individuais, persigue moito, bueno, é difícil encontrar algún home liberado en algunha situación. A aparición de Guitián de segunda línea pues, lle deu unha boa opción e tamén moi bo sacador, perna esquerda. Era o propio Guitián o que execute. Hai un toque por parte do Racing Vilalbés, era Edgar. Lebrán non impactou coa cabeza. A ver para quen é o saque de banda. Vai a ser para o equipo da Sarriana. Está engarrafando, metendo na súa área o Racing Vilalbés nestes últimos minutos. Sen xerar demasiado perigo, sen xerar opcións de perigo máis que aquela anulada por fora de xogo de Sané, pero polo menos vivindo moi pretiño da área de Alex Santomé. E hoxe, salvo a situación de Cañi tamén, evidentemente o partido está condicionado xa polo 0-1, pero pouco bagaxe ofensivo, non? Do Racing, poucas chegadas, poucas situacións de peligro a nivel ofensivo. Evidentemente, co 0-1, pues, o partido muda, é outro totalmente diferente. Saque de banda de novo para Susa Vila. Outra vez mete a bola na área. Hai unha prolongación, non chega Santi. Despexa a defensa do Racing Vilalbés. Jacobo Vilariño. Martín López. Pega arriba Martín López. Corre Sané. Case se fai un lío. No despexe coa cabeza José Varela. Tocaba Jacobo Vilariño xogando con Martín López e este pro seu porteiro, para César Pirot. Hai mal perfilado o Piai, casi teñen un erro, non? Sacou Pirot, saque de banda para o Racing Vilalbés. Cada vez máis pretiño desa prórroga. Moi pretiño estamos. Non sei eu quen non a dará por mala, quen a dará por peor. Creo que o Racing Vilalbés, estando por debaixo do marcador a nivel clasificatorio, perdón, a eliminatoria, e tamén traendo 0-1, pues, creo que sempre vai ser máis positiva para o Racing que para a Sarriana, sí, que tiña un resultado además de xogar na casa, traía un resultado favorable da ida. Entón eu creo que chegar a prórroga é moito máis positivo para o conxunto visitante que para o local, ¿no? Vamos ver, marcha pola liña de fondo, quen vai a ter o córner? O Racing Vilalbés. E aí vemos a Borja Míguez pues, pedíndolle aos seus compañeiros que para arriba. Calquera xogada deste estilo pode definir. Estos decía Simón Lamos, sí, a bola parada pode ser chave, ¿no? E estos envíos longos que fan que ambos os dous conxuntos teñan dificultades a hora de defendelas e provocan pues, situacións de balón parado continuamente, ¿no? Incluso as situacións de Santi máis claras ahora no inicio da segunda parte foron balóns longos e que os dous equipos tiveron dificultades de defender durante o encontro. Vamos a ver este lanzamento de David García. Incorporan os centrais no Racing Vilalbés. O saque de David García. O remate de Maque. Hai un rexeite, comete falta Maque. A lei da vantaxe o árbitro. Agardou para ver se podía dar a lei da vantaxe, pero despois indicou a falta. Ben xestionado, permite primeiro ver si a Sarriana ten opción de salir e no momento no que non ve opción, pues, sinala a falta.
aí opción de arrastrar o primeiro pau e Mac entrando desde fora, sin vixiancia, pues, sorprender, ¿no? Unha opción que é moi ben xestionada sempre polo Racing. O saque en corto de Piai para Lebrand. Chegaremos ao minuto 90. Sarriana 0, Racing Vilalbés 1. Que igualdade, máxima igualdade. Dicía eu que non íamos a ver o resultado no partido do grupo murciano. Se callas, sí. Pode que sí o poidamos coñecer, porque este partido case seguro vai a ter 30 minutos máis. Oye a xogada da Sarriana, Azael, na área Azael. Azael aguanta, Azael agarrado por Maque, falta que acaba de conceder Maque, estánlle pedindo o segundo cartón amarelo para Maque, que eu creo que aí arriscou demais. Sí, creo que Azael se para del, se vai en conducción hacia adentro, hacia unha zona de entrada de área na que podía dar un pase de gol, probablemente non ten opción de xogar. Creo que se non tuvera cartón Maque, yo sacaría, digamos. Xa antes non yo sacou a Martín, sí. Unha xogada clara por regulamento de cartón amarelo. Sí. No, o árbitro está permitindo esos contactos, esas situacións, pero sí que me parece unha falta na que, en caso de que Maque non tivera cartón, pola cercanía á área, sobre todo, porque a conducción de Azael se iba hacia adentro, que sería pues, de cartón. Imos con esta xogada, que vai a poñer o centro, moi pechado Azael García. O envío de Azael, defendeu no ben Martín da Lama. Ainda así vai a seguir o ataque por parte do Racing Vilalbés. Perdón, por parte da Sarriana, defensa por parte do Racing Vilalbés. Sigue Maxi Lebrán en zonas ofensivas para buscar esa prolongación. E entendo que Susa Vila meterá o balón. Temos que os dous equipos só gastaron un troco nos 90 minutos de partido. Sacou Susa Vila, despexe de Bullo. Novo saque de banda prol da Sarriana. Vamos a ver canto engade, ¿no? O colexiado, porque solo hubo un cambio por parte de cada equipo. Xogouse bastante. Sí. Aquela vez que estivera Cañi, que nin saíran as asistencias. Sí. Sacou Susavila para Lebrand. Lebrand na área. Lebrand pisa, Lebrand toca atrás. Centro. Cara a posición de Millán. Millán controla. Millán non pode dar a volta. Martín López tampouco puido coller o remate. Recupera Jacobo Vilariño, mete o centro Vilariño, que se va a ir pola liña de fondo. Opción estragada da Sarriana, minuto 92. Cada vez máis preto da prórroga. E aí está o árbitro, asubía o final de partido, xa dicíamos que ia haber pouco tempo engadido. 0-1, Simón Lamas, 30 minutos máis. En estes 30 minutos, quen sae coa luz vermella é o Racing Vilalbés. Ten 30 minutos para marcar un gol. Sí, eu creo que dous plans totalmente diferentes. Entendo que os adestradores puderon tamén traballar durante a semana este tipo de situacións nas que, sobre todo o Racing Vilalbés, teña que facer un gol sí ou sí para acabar o pase. Vamos a ver se muda algo ou se espera esa posibilidad de meter dous puntas. Chegar a este punto para o Racing non é un... Eu creo que é positivo. Creo que a nivel psicolóxico, ahora mismo, o que está mellor no partido do Racing Vilalbés, porque empezou o partido por detrás, porque además a nivel clasificatorio non ten a ventaxa, co cual ten media hora máis para resolver a eliminatoria. A Sarriana tiña ventaxa e ahora mismo pues, igualou todo moito máis, co que supón además cansanzo, os poucos trocos que ten a Sarriana do plantel, con esas baixas tan importantes de Queco de Boedo. Creo que o partido ahora mismo está máis para o Racing que para a Sarriana. Efectos psicolóxicos, pero o Racing ten que a marcar. eficacia ten que vai a decidir, o partido se vai a abrir. Creo que aí o talento e a efectividade vai a marcar o partido, sobre todo porque se o partido se abre en canto a que o Vilalbés ten que facer gol, a Sarriana tamén vai ter espazos e aí pues, un pouco a efectividade vai a marcar o debido do partido. Este é o gol que leva a eliminatoria a prórroga. Viñamos do partido de ida co 0-1 a prol da Sarriana, partido de volta 0-1 a prol do Racing Vilalbés, con ese gol fermoso de Cañi, o centro de José Varela perfecto e como acomoda o corpo, como executa o remate Cañi, o gol espectacular, de primeiro nivel. Creo que é un duelo que tiñan que haber buscado máis o Racing no segundo tempo contra Martín, pero o centro de José é espectacular, sepárase además a trayectoria aberta, fai que o balón se separe de Susa Vila e que Cañi, sendo destro, pues, o balón se lle acomode para a súa perna hábil que pues, define moi ben, ¿no? Buscando a cepa do pau, creo que un gran gol do pouco bagaxe ofensivo que tivo o Racing
ata ese momento. Evidentemente, a partir de aí, pues, hai que xestionar xa o partido con ese 0-1. Despois, en realidade, tivo dúas ocasións de maque. Foron as dúas que tivo. Ese tiro dentro da frontal. E a Sarriana tivo dúas de Santi. O que pasa é que as dúas da Sarriana foron clarísimas. Calquera das dúas puido rematar en gol. Superas a línea defensiva e te encontras solamente co porteiro. No grupo murciano, perdonan que insistamos tanto, porque é o equipo, o grupo que se vai a cruzar co grupo galego. Eu creo que hai un sorpresón, porque hai unha eliminatoria que Cieza Pulpileño. O Pulpileño clasificouse como sexto clasificado, porque había un filial dun equipo que está en segunda federación que non tiña ninguna posibilidade de subir, co cal o sexto clasificado foi a este playoff e está derrotando o Cieza, que ademais de ser unha localidade máis grande, coñecemos o campo do Cieza, porque ali xogou, creo que foi a Sociedade Deportiva Compostela, unha eliminatoria de ascenso a segunda división B. Sí, segundo clasificado, un proxecto con xogadores tamén chaman a atención. Pois pode quedar fora o segundo contra o sexto. De feito, agora mesmo ten que marcar 2 goles para forzar a prórroga na segunda metade. Al final, bueno, xogan a casa. Seguro que vai a ter os seus momentos, pero difícil estas eliminatorias ao final xestionalas, o aspecto emocional, o cansanzo tamén destas alturas. Ao final non é un partido máis, non? É un partido diferente. E creo que aquí, pues, estamos a velo, non? Dous equipos moi parellos, nos que, bueno, pues, dous partidos nos que ambos os dous conxuntos tiveron os seus momentos, e agora unha prórroga que pode decidir o pase dentro dunha eliminatoria moi parella. O que teña máis acerto, eu creo que vai a estar dentro. 0-1, prórroga, 2 tempos de 15 minutos, non haberá penaltis. Non hai posibilidade de penaltis. Se chegamos con este 0-1 ou con un 2, se marcan os dous equipos un gol neste tempo suplementario, tamén pasaría a Sarriana. Quer decir que tampouco hai valor dobre de goles en campo contrario. Que, por certo, hai moitos adestradores, non sei se aí te podemos incluir, Simón, que o botan de menos, o dobre valor dos goles en campo contrario. Bueno, eu creo que non. Eu creo que o espectáculo se ven en eliminatorias de Champions League. O espectáculo que estamos a vivir en estos momentos é totalmente diferente ao que se daba antes, que era moito máis especulativo e de xestión dos partidos. Evidentemente sí que cambia moito, además sería moi injusto un campo sintético, un campo natural, o valor doble. Creo que isto é máis xusto, non? Creo que ao final, pues, aquí son 180 minutos e o que máis goles consiga gaña, me parece moito máis xusto, e sobre todo me parece ainda máis xusto, bueno, no fútbol profesional, que todos os campos, todos os contextos son iguales, non? Campos de erva natural grandes, e que aí, pues, todos os equipos non teñen ou non van a ter ninguna posibilidade de aproveitarse, digamos, do seu terreno de xogo. Antes dábaselle mérito a iso de marcar goles fora da túa casa. Por que? Tamén porque as viaxes eran seguramente máis complicadas. Hoxe en día, en fútbol profesional, todos os equipos van en charter. Bueno, cambiou moito o mundo do fútbol. Non sei eu na eliminatoria entre Galicia e Murcia, que aí a viaxe vai ser complicada. O que xogue o segundo partido na casa, o ese remate, e se lle fora o lanzamento. Botouse moi encima o balón a Cañi e non tivo marxe de maniobra a hora de armar o disparo, pero era unha opción boa, sobre todo este tipo de balóns. Eu sempre digo o mismo, non son peligrosos na prolongación, nin no primeiro remate, sino no rexeite, nas segundas accións que quedan por aí. E aquí Cañi, de estar un pouquiño máis atrás, houbera seguro posto en apretos a meta de César Pirot. Xa pasamos un par de minutos desta primeira parte da prórroga, unha prórroga na que seguro vai expoñer máis o equipo do Racing Vilalbés. De feito, xa vemos aí a Cañi a carón de Borja Míguez, xogando os dous como parella de ataque. Parece que Cañi deu un pasiño máis cara adiante. 4-4-2, sí. Dous á mesma altura. Sarriana envía tamén balón longo buscando as costas. Si Racing Vilalbés sai a apretar máis alto e demais, pues, os espazos van a estar tamén na espalda da última liña. Vamos a ver como xestiona eso a Sarriana, que tampouco ten a nivel ofensivo grandes trocos que podan mudar, salvo Diego Rey o debir do partido nese sentido. Santi, a bola que cruzada para Arona Saneo, despexe en defensa do Racing Vilalbés. Paseniño vai a chegar a César Pirot. Borja Míguez sempre incómodo nese tipo de envíos. Quería complicacións Pirot, sacou da lama
O toque de Gabri Barroso. Está Vilela aí tamén no... Sí. Entrou Vilela. entre o final do partido e a prórroga. No centro da defensa, Rubén Vilela, un xogador formado nas categorías inferiores do Deportivo. E Sané con Azael. Azael que en este momento do xogo é un xogador diferencial na categoría. Íase Azael. Sí. Árbitro sempre con esa mesma filosofía de tentar dar a lei da vantaxe e despois se non pode continuar, ainda que eu creo que aí Azael podía continuar perfectamente, sí, pero acabou asumindo a falta. Sí, eu creo que se vai o último toque e aí ten tempo e espacio para seguir con comodidade, pero aí, cando ve a Barroso, ese toque de balón se lle escapa e perde o control do balón. A falta prol da Sarriana, botará Guitián, están Guitián e Azael. O centro de Guitián, moi perigoso ese envío de Guitián que se foi pechando, non chegou a Santi Gegunde. Só aparecen tres xogadores aí en disposición. Fíxase Santomé que desapareceron os balóns que había derrador do campo. Xa tardan moito máis en volver ao terreo de xogo. Hai que xogar con todos os aspectos. Sin duda. Dobre troco no equipo do Racing Vilalbés, entran dous dianteiros, Vicente Snyder e Fito Periale. Vamos a ver si isto é preparado, non? Este momento de partido no que chegas a prórroga con esta igualdade no marcador, pero tens que facer gol, sacas un lateral esquerdo, Barroso de lateral, sacas a outro punta, Borja Míguez, Cañi volverá a banda esquerda con Barroso de lateral e doble punta para buscar un fútbol máis directo, máis situacións de centro lateral desde banda, cuidado porque creo que aí a Sarriana pode ter dificultades por esa xuventude que teñen os seus futbolistas de defender este tipo de situacións. No minuto 95, con 25 minutos por diante, chega este dobre troco dentro do equipo do Racing Vilalbés. Ademais, vai a ser a parella de ataque. Xa vemos aí a Fito Periale, que se coloca como xogador máis adiantado. Snyder vai a quedar aí de acompañamento. No, os dous a mesma altura. Os dous arriba. E vemos a Vilela con Maxi, Piai no lateral esquerdo, entendo que saiu por Martín, por Vilela. Piai tamén vai ser un lateral que a nivel ofensivo pues teña máis capacidade, ¿no? Tocando a Sarriana, a Azael. Importante en plantéis como este en terceira división ter un xogador como Piai, ¿no? Piai, sí. Lateral esquerdo, lateral dereito. Moitos postos e sempre con un nivel, unha regularidade tremenda. O saque de Piai para Lebrand. Vilela. Estabas ofrecendo Guitián. Tamén Jacobo Vilariño. Hai xa moitos xogadores bastante tesos no aspecto físico. Este Guitián, Vilela. Temos a presión de Fito Periale. Arriscando, sí, arriscando neste momento de partido e esta situación sí que as pode aproveitar a Sarriana, nas que o Vilalbés salta a apretar e hai algún desaxuste e a partir de aí poden chegar a inmediacións do área rival. Que ben saiu a Sarriana xogando Sané, o pase atrás para Sané, o remate non dá gol o árbitro, o segundo remate de Azael tapou no Santomé, que dobre oportunidade acaba de ter a Sarriana. Seguramente veremos despois na repetición onde botou ese remate de Arona Sané na gran ocasión que acaba de ter a Sarriana. Moi ben arriscando o porteiro César Pirot en esa saída e aí Arona Sané contra Gabri Barroso, primeiro duelo, supera o lateral esquerdo do Racing, moi boa intervención aí de Guitián, creo que é. Bueno, non se ve porque está... Piques estivo de entrar este balón e Santomé outra vez ocupando espazo perfecto para ir reaccionando moi ben para evitar o gol da Sarriana. Está David García na trayectoria. Imposible de saber se ese balón botou dentro ou fora. Cal tamén beneficio da dúbida para o árbitro asistente, que é o mellor colocado. Saque de córner, Lebrand con David García. Aí tirado cara a unha banda Lebrand. Saltan faíscas entre Lebrand e David García e acaba gañando outro córner a Sarriana. A ver se o podemos ver aquí. O remate fora. Cando menos liña fora. Mais aí ergue o caucho e despois a de Azael que atapa Santomé. Con Santomé desplazándose a ocupar o espazo. É certo que o remate que a perna esquerda de Azael, que non é a máis poderosa, pero esa casi tan importante, ¿no? Ao partido Diego Rey. Pois o que lle quedaba en ataque. Xa entraron Vilela, Diego Rey e Guitián. A explosividade dun xogador como Diego Rey.
para xogar estes últimos 20 minutos. Ese Millán, aí era difícil, non? Escoller entre Millán, Sané, Santi, pues, ao final é o 9 que ten o equipo, non iba a ser sustituído. Azael creo que está nun bon momento. Bueno, Diego nese perfil que é o seu habitual, o seu onde se sinte máis cómodo, pois sempre unha amenaza, non? Saque de córner, vai chegar precisamente aos dominios de Diego Rey. Diego tirándose cara a banda, pudo irse, ¿no? Dio asistente que ten que seguir a xogada. O caneo de Diego Rey, o centro, tapou Edgar. Tenta sacar a bola o equipo da Sarriana, do Racing Vilalbés. Con ese pase de Vicente Snyder. O envío arriba de Fito Periale, a carreira de Cañi, que ainda ten folgos para dar ese sprinte. Periale. Caña a bola Periale, tiña a posibilidade de xogar en banda, prefire facelo por dentro, con Cañi, Cañi para Periale, emprega o corpo, Fito Periale, chega a liña de fondo, xoga cara atrás, mete o centro, Brais Pedreira, non consegue facer o remate, Gabri Barroso, o saque de banda para o Racing Vilalbés. E aí estaba a opción da Sarriana, non? Na doble ocasión con Arona, con Azael, falta acerto, o partido sigue vivo, falamos do acerto, non? Eu creo que tal e como está o encontro entre estes dous conxuntos, o acerto vai definir, non? Non está tendo acerto a Sarriana, porque xa leva 3. As dúas de Santi man a man prácticamente con Santomé, e estas dúas creo que foron opcións moi claras. Non foron moitas oportunidades ao longo do partido, pero dunha gran claridade. Unha efectividade de unha de 3, dúas de 3, sí. Sería, non vou dicir o normal, pero non sería nin moito menos algo extraordinario. Sí. Segue con vida, ou ese erro segue mantendo con vida o Racing Vilalbés, que está a un gol de superar a eliminatoria. A Sarriana ten a vantaxe de ese terceiro posto que tivo na clasificación. E agora é cando nos lembramos, ou eu lembrome da última xornada de Liga, onde perdeu a Sarriana e onde se gañara o Racing Vilalbés podería telo superado na clasificación, co cal calquera detalle é o que pode definir unha eliminatoria. E o Racing Vilalbés que xogaba contra un equipo que non poñía nada en xogo, como era o Polvorín. Ese partido puiden ver, é certo que o Racing na segunda parte tuvo algunha opción. Ao final tamén pensando nos cartóns amarelos que condicionan o partido de playoff, asegurando xogadores, bueno, é difícil. Sempre, todas as decisións que tomas as faz polo ben do equipo, é difícil, non? Sané mete o centro, non chegou o remate Santi Gegunde, unha máis que estraga a Sarriana. E coa entrada da doble punta, Barroso como lateral esquerdo, pues, este duelo cobra un poquinho de forza no tocante ofensivo a Sarriana, ¿no? Aí Arona Sané que aí vemos o mérito que tivo Bullo na eliminatoria. Que a nivel defensivo pues, neutraliza moi ben os seus rivais, sobre todo rivais que se vayan por fora ou que busquen ese desborde por fora, ele é capaz de defenderlos moi ben, pero ahora pues, Barroso, que é un xogador que a nivel ofensivo probablemente vai a aportar máis, a nivel defensivo pues, está sufrindo moito máis. Santi, el só contra todos os defensas do Racing Vilalbés, conseguiu xogar atrás para Diego Rey, e Diego Rey forza un saque de banda. E estamos a pouco máis de 3 minutos para chegarmos a pausa entre o primeiro e o segundo tempo da prórroga. Non se moveu o marcador, e se algún equipo tiña que marcar neste tempo suplementario, era Sarriana, que gozou dunha oportunidade da máis clara do partido. Esa dobre ocasión, Sané-Azael. Volve a xogar o equipo da Sarriana en ataque, que nesta primeira parte da prórroga está defendendo ben, incluso defendendo co balón. É moi difícil quitarlle o balón, moi difícil meterlle o pé e quitarlle o balón. Jacobo aí tamén collendo o testigo do irmán, non? De Keco, facendo un bo partido. Bueno, eu creo que ao final bo playoff, bons minutos da Sarriana tamén en ambos os dous partidos coa súa idea, co seu modelo, coa súa idea de xogo, intentando controlar e intentando pues, levar a iniciativa no partido. Un pase que quería meter Santi ás mans de Santomé, sacou rapidamente Santomé cara a posición de Fito Periale. Recuperación da Sarriana, non está tendo a bola no pé o equipo do Racing Vilalbés. En dúbida eses dous trocos, ese dobre troco do minuto 95 non está a ter o efecto desexado por Alberto López. Sí, ao final, pues, con eses dous trocos, 4-4-2, laterais máis altos, son prácticamente dous extremos como laterais tamén, pues, buscar situacións por banda, moito centro lateral, moito segundo balón, este tipo de situacións. Agora o pase para Barroso, Barroso metía o centro, non chegou ao seu destino, pero vai insistir o equipo do Racing Vilalbés co saque de banda de Gabri Barroso. Cañi, cara atrás Cañi,
Cociñar un pouco máis a xogada, xogou con Martín Dalama, por dentro ese pase de Dalama, moi precipitado, recuperación e saída ao contragolpe de Jacobo Vilariño, o pase para Azael, atrás con Piai, era Piai o que saía dende a liña defensiva e o remate de Piai tapado pola defensa do Racing Vilalbés. Por eso digo, a doble punta fai ter 2 noves en área en situacións de centro lateral, pero dificulta estas situacións, ¿no? O envío de Martín Dalama interior a Fito Periale de Costas, pois non é o hábitat, non é o contexto que pode beneficiar o punta argentino. Aí estaba Javi Rey ou estaba Cañi por dentro, que sí que eran xogadores capaces de recibir e xirar, pero neste caso creo que o Racing ten que optar por ir por fora e surtir de balos a área, ¿no? Santi, centraba Santi, forza o córner. Un máis neste tempo de prórroga, prol da Sarriana. E antes era unha transición 3 contra 2, moi perigosa. Ahora Santi tamén meténdose en área, sacando un córner. Bueno, vexo a Sarriana parece máis enteira, máis enteira, e quizá co 0-1 pues non lle veu mal, sino que se adaptou ao contexto, se adaptou á situación de partido. Sabedores do que o Racing lles iba a dar problemas, seguro que ya tiñan en mente este tipo de encontro. Córner pro a Sarriana, envío arriba, remate de cabeza lixeiramente alto de Susavila, pero a Sarriana continúa sen pechar a eliminatoria. Sí, outra boa opción, remate bastante franco, bastante solitario Susavila en ese remate. En área pequena prácticamente, era unha opción de gol bastante clara, ¿no? Outro remate alto, Susavila con Diego Rey, controlou coa man Diego Rey. Curioso, quen precisa o goleo Racing Vilalbés, quen está tendo as oportunidades é a Sarriana. Tres oportunidades nesta primeira parte da prórroga, pero a Sarriana non pecha a eliminatoria. Co cal, continuamos con esa emoción. Erro de Martín Dalama na construcción, falta ese xogador entre líneas no Racing Vilalbés. Ten que ser moito máis práctico o Racing en este momento de partido, cos xogadores que ten en campo. Atacar por fora, facer sufrir a Diego Rey no repliegue, facer sufrir a Arona Sané tamén no repliegue con Barroso e con José, entradas por banda, centros laterais, acumular xogadores na zona de segundo balón. Se está equivocando aí Martín Dalama en encontrar pases dentro. Cartón amarelo para David García, cuarto xogador do Racing Vilalbés amonestado. E outra falta para Sarriana. E xa estamos no engadido da primeira parte da prórroga. Seguramente sexa botar a falta e asubiar o final do primeiro tempo. O centro sobre a área. Aí tocaba Periale. Houve un pequeno empurrón de Maxi Lebrand. A falta que tamén pitou o árbitro agora en ataque. Sí, houve o doble troco do Racing, pero nada máis, non? Non tivo un dobre troco que non tivo o efecto desexado, polo menos de momento. Pola arriba, toda a vantaxe era para César Pirot, a subía o final do primeiro tempo árbitro. A ver se poden tomar un descanso os xogadores dos dous equipos para iniciar de contado a segunda parte da prórroga. Sí, a verdad pues que está Sarriana a 15 minutos. A Sarriana encarou moi ben estos primeiros 15 minutos. Creo que esa situación de nerviosismo que podría aflorar, ¿no?, en algún momento desta prórroga polo momento de partido que era, por verse co marcador a favor no inicio de partido, pues non tivo efecto, sino que estiveron moi ben no partido, encontrando moi ben esas oportunidades tanto de Arona como tamén esta de Susavila, como a de Azael, ese contraataque, ¿no? Eu creo que moi ben a Sarriana nestes 15 primeiros minutos. Ainda quedan 15 minutos. E seguro que para os afeccionados da Sarriana é un mundo, e para os afeccionados do Racing Vilalbés isto vai seguir en... moi rápido, pois en nada, rapidísimo. Aí son eses berros de pódese dende a bancada do Racing Vilalbés. Cal será o equipo que se vai enfrontar ao Estradense? E na Estrada, home, despois tes unha semana para recuperarte, non vai influir a prórroga. A Estrada seguro que están vendo con expectación, a ver a onde teñen que ir o vindeiro domingo. Creo que ahora está... que me corrixen se me equivoco, pero creo que é domingo a 6 da tarde. 6 da tarde. No campo ven de Rivela ou ven da Madalena, depende do equipo que supere esta eliminatoria. Va a entrar Cadra, vamos a ver en qué posición, porque... Terceiro central. A
atreveríame a decir que igual arriba. Non o sei. Esa envergadura, buscar esa envergadura. Non sei se algún dos centrais tuvo algún problema. Pode xogar incluso de medio campo e buscar pues, esa posibilidad. De momento Maque e David García están, Brais e José están, Barroso, Vicente, non sei se o que falta é Cañi. No, Cañi está. De momento como central. Sí, salió Martín Dalama, ¿no? Dalama. Bueno, quizá buscando un poquinho máis de pé nesa salida, ¿no? Vimos esos erros de Dalama en construcción no último tramo da primeira parte da prórroga. Cadra é un xogador que con balón pues, ten facilidade para encontrar pases interiores. Este o troco no Racing Vilalbés. O que lle queda, bueno, xa perdín un pouco a conta. Entrou Fito, entrou Snyder, entrou Cadra, entrou Barroso. Quedaríanlle dúas posibilidades. Alberto Leira e Javi Varela. Sí. Serían esas dúas posibilidades que lle quedan. Pasa que non é ningún xogador. O que tiña de ataque xa o meteu todo. Sí. O único Alberto Leira na construcción aí. Algo no centro do campo para... Bueno, só que ten máis pé, máis golpeo. Un pase interior. Sí. Saltou Cadra, cometeu falta. Sí, utilizando os brazos. Saltou unha faciana de Santi, cartón amarelo para Cadra. Cartón amarelo además para que condicione tamén nesas disputas. Ese salto sí. Con él, ese poderío físico de Cadra que acabou levando por diante. Iso que tamén é moi corpulento. Santi Gegunde. Sí, sí. Están pedindo a saída das asistencias. Bueno, mal que de feito está pedindo o troco. Sí, faime gracia porque son moi amigos aí, pode haber conversacións de todo tipo. Santi... Estaba dicindo Maque, non pode algún árbitro de Champions por ese xesto que lle fixo Maque, sí. expulsou a algún xogador. En Portugal, además. Sí. Lo recordamos ben. Son moi amigos, levanse moi ben. Seguro que están tendo unha conversación aí apretada. Bueno, Santi evidentemente mira polos seus intereses e, ademais da falta que houbo, tamén estará aproveitando para coller un pouco de folgos. Sí. E para parar o ritmo do Racing Vilalbés neste inicio de segunda parte da prórroga. De feito, gastamos 2 minutos e non se xogou prácticamente nada. Se además de falta de cartón, que igual Santi non ten que sair e xa está disponible para o envío de Jacobo. Vai sacar Jacobo Vilariño. Ten ninguna presa Jacobo. La carón del está Azael. Busca Jacobo. Na área ese toque de cabeza de Vilela. Sacou Gabri Barroso. David García. Onde chegou a bola a Cañi. Anticipación de Sané. Santi, o remate de Santi petou en Cadra. E David García agora conecta con Vicente. O brasileiro Brais Pedreira. Fai o caneo para dentro Brais Pedreira. Xoga con Maque. Isto é o que ten que fazer o Racing, non? Levar o balón fora continuamente, ocupar a área, ocupar a zona do segundo balón na zona de rechace e intentar, pues, desde aí, aproveitar a igualdade que se vai dar na última línea da Sarriana cos seus centrais, cos seus 2 puntas, e acumular moitos xogadores de segunda línea para intentar sorprender, non? Incluso poñer nerviosos, non? A Vilela, a Lebrán, que son xogadores xóvenes que non están habituados a este tipo de situacións e intentar pues, exixilos, non? Desde ese punto de vista. De que non xerou ninguna oportunidade o Racing Vilalbés nos 18 minutos que levamos de prórroga. Parece que o que necesita o gol é a Sarriana, non o Racing Vilalbés. Pero que non querer e non poder, polo menos de momento. Está o desgaste tamén de Arona, non? Que se nota no repliegue, por iso eu creo que o Racing ten que atacar por fora, surtir de balóns os seus 2 puntas, acumular moitos xogadores na zona de rechace, a partir de aí, pues, insistir, xerar balóns parados, porque creo que é a forma cos xogadores que ten agora en campo de buscar o gol. O saque de banda, tocando Cañi. Cañi non pode conectar con Maque. Quere sair a Sarriana con Santi. ¡Qué bonita! Esa deixada de Santi. A carreira. Vaise Azael. Azael, agarda Azael por un compañeiro. Xoga con Piai, o remate de Piai. Acaba de perdoar Piai o empate. A cuarta ocasión que ten a Sarriana nesta prórroga. Agora foi a aparición de Piai
Minuto 109 de partido e aparecendo como un foguete. Fala moi ben estas situacións de Javi Piai, non? En transición, tamén na anterior era ele o que aparecía. Fala moi ben del como futbolista, como a nivel físico, e moi ben a saída entre Santi e Azael, xerando esa saída con espazos, son xogadores que teñen moito talento, e a chegada de Piai de segunda liña, pois, puido ser gol, non? Outra ocasión moi clara, e a Sarriana segue facendo, pois, o que non debe facer, que é deixar o partido aberto para que o Racing en algunha situación, que é certo que de momento non está encontrando claridade, pero bueno, tes o partido aberto, e eso precisamente, Gus, estos 10 minutos que faltan era o que falábamos, non? En algún momento de retransmisión, que Casarriana ahora mismo ten moita máis presión, porque estás vendo que podes pechar o partido, non o faz, e que deixas vivo o teu rival. A faciana de Diego Rey, botando as mans á cabeza, como dicindo o que estamos fallando, E que non son oportunidades, non son tiros dende fora da área, ou son situacións con moito espazo, moi claras. Sobre todo esa do minuto 97, dobre oportunidade, Sané Azael. Bola arriba, quería controlar e conseguiu facelo Diego Rey. Azael, que tamén está impoñendo ese físico, esa xuventude. Moi ben Azael, está sendo un dos homes da eliminatoria, todo o que fai con moi bo criterio, e xerando moito peligro sempre. Puxa o centro Diego Rey, tocando o equipo do Racing Vilalbés. Aí chaman a Javi Varela. Pegou arriba o seu irmán José. Control de Piai, dos destacados en xeral. Entre todos os que xogaron o partido, un dos máis destacados, Javi Piai. José Varela. Atrás con Edgar. A apertura de Edgar para Gabri Barroso. Ofrecéndose Cañi. Como constructor de xogo do seu equipo, o que ten que ser o rematador. Está lle dicindo a Cadra que para arriba. Afúndese o equipo da Sarriana. Vai tentar defender aí con dúas liñas de 4 e no medio Jacobo Vilariño. O centro de Gabri Barroso, o despexe a por todas de Rubén Vilela. Puxo no pé ademais a Diego Rey. As distancias aí son moi importantes ahora. O Racing Vilalbés ten que estar moito máis xunto para eses segundos balóns, porque senón o partido se vai abrir moito en prol da Sarriana. Santi, entra na área Santi contra todos. Agora ten a axuda de Sané, tamén ven a axuda de Piai. Santi de costas, o centro de Santi directamente fora. O saque que vai a poñer o equipo da Sarriana. Grandísimo esforzo de Santi, minuto 111, ele é un xogador de moito talento, que busca o balón no pé, pero os esforzos que está a facer e o traballo que está a facer en prol do equipo é sensacional. Un gran xogador, Santi. Está se indo a eliminatoria o Racing Vilalbés, que dabanlle 2 trucos, xa mete todo o que tiña no banco. Alberto López ao campo, Alberto Leira e Javi Varela. Vanse José Varela e Maque. Brais Maque como lateral, José Varela quedará como lateral Brais. Javi Varela máis frescura e tamén capacidade para chegar con esas disputas de segunda línea, incluso no balón parado ofensivo. Bueno, vamos a ver, aquí en banda dereita toda a banda será para Brais. Vamos a ver como xestiona. Está David García aquí aberto xa, casi como un tercer central na construcción. Tocando Fito Periale. Fito, apertura para Brais Pedreira. Agora sí, pode facer control e centro. Envío de Brais Pedreira, marchou fora. Pues son estas situacións, ¿no? O Racing ahora carece de xogadores interlíneas, salvo as aparicións de Cañi, carece dese xogador máis talentoso por dentro para ser capaz de recibir aí, enfrentar a última línea. Necesita buscar situacións por carriles laterais e acumular xogadores en área. É moi importante estar moi xuntos cando se producen eses envíos á área, porque senón a Sarriana vai ter espazos para poder transitar con claridade. O saque de portería de César Pirot. A bola que vai a chegar para a prolongación de Santi. Agora Sané, ainda que queda. Está en Barroso aí agora. Sané xa está tamén nas últimas. Está na prórroga, como se suele decir, ¿no? Está nas últimas. E ainda quedan, ainda quedan 8 minutos, que poden pasar moitas cousas. Quedan 6 e medio máis lo engadido. O pase cara Vicente Snyder. Aí recupera Cañi. Ollo Cañi, o remate de Cañi, o traveseiro. Chega o rexeita Brais Pedreira. Brais teña opción de Periale. O remate de Brais directamente fora. Pois xa estamos empatados no tocante a disparos aos paus. Agora foi Cañi o que tuivo o segundo gol da súa conta e o gol que podía meter o Racing Vilalbés na seguinte eliminatoria. Pois aí o erro na saída de Susavila e a opción de Cañi, que non o dubida nunca, sempre que ten a opción dende aí, desde esas zonas
de poder disparar, non? Bueno, o Racing non tiña claridade ou non ten claridade ata o momento a nivel ofensivo. Son estas situacións, non ailladas, co talento que ten Cañi, co talento que teñen outros futbolistas, nas que pode encontrar o gol. Puido vir o gol do Racing Vilalbés. Estaba xogando mellor a prórroga a Sarriana, pero... E isto tamén é unha, bueno, eu creo que é un soplo de aire, non, para o Racing, para coller folgos nestes últimos 5 e medio que nos queda máis engadido, verse capaz, non, porque ata o momento é certo que non estaba xerando prácticamente ninguna situación. Pegou esa diagonal David García, despexou Piai, saque de córner. Saque de córner e vaise botar arriba con todo o Racing Vilalbés. Executará Cañi. Aí está, balón parado. Vamos a ver, Cadra é un xogador que tamén é moi perigoso neste tipo de situación, no sustituto de Dalama. Javi Varela pode aportar tamén, moito peligro ofensivo. O saque de Cañi, hai un primeiro despexe en defensa por parte de Vilela. A saída de Azael, que aínda pode pegar un sprinte. Azael tamén espectacular, o seu esforzo, o seu desgaste, son xogadores de moito talento, pero que nunha prórroga, 90 na ida, 90 na volta e o tempo extra a un grandísimo nivel tamén, desde o punto de vista físico. Falan moi ben del para eu creo que ser capaz de poder dar o salto a unha categoría máis, sendo sobre 2004, non? Ten 2 anos aínda de sub-23, me parece un xogador moi interesante. É o segundo ano senior. Segundo ano senior para Azael. O ano pasado media temporada no Pontevedra, pero non acabou de gozar de minutos. O que pasa é que gozar de minutos no Pontevedra están moi caros. Sí, no, escoller un equipo no que nesas posicións además, non, con Dallison, Jelko e demais non falta talento. Nada doado entrar. Outra máis para o Racing Vilalbés. Cañi, o remate cruzado de Cañi. Salva a defensa, chega Brais Pedreira, fai o caneo Brais. Brais, córner. Agora sí, acoso. De momento non hai derrubo por parte do Racing Vilalbés. Este é o que agardábamos dende o principio da prórroga. O troco de sistema cos tres, con David García incrustado e Brais e Barroso xa abertos únicamente en banda, fai que o traballo de Diego Rey, Arona Sané que está, bueno, Arona Sané está fundido, non? Pues seña moi difícil, non? Moi difícil chegar ás axudas, esas situacións que van a generar Barroso, Cañi en banda esquerda, máis Brais en banda dereita, van a ser de perigo seguro. Quedan poucos minutos, pero creo que a situación de partido é a ideal, non? Este tipo de situacións con 3-4 xogadores en área, máis situacións de zona de rechace para coller ese segundo balón e insistir, non? Eu creo que é o camiño e a estrutura que propón o Racing é interesante, non? Que agonía para conseguir a clasificación. Vai a entrar Miguel Raimúndez antes, vai sacar o córner o equipo do Racing Vilalbés. A bola para o partido árbitro. Aí está Cadra, que vai ser a referencia nestes envíos. Non valía. Os de moita envergadura, marcado por Javi Piai, que hai unha diferencia. Está desesperado Azael, que le estaba dicindo, aí se vai, estaba dicindo que non me cambies, que podo aguantar. Preferiu non agardar para facer o troco o adestrador. O saque de córner, primeiro despexe. Chega Barroso, con el Diego Rey. Por aí ven Santi, falta. Javi Rey, esas situacións, e Santi saca unha falta importante, non? Nestes momentos para o seu equipo. 2 minutos e medio, mailo engadido e rematará o partido. De momento pasa a eliminatoria definitiva a Sarriana. Sí, paso que pase, non? Creo que os dous equipos nos deixaron un moi bo sabor de boca en canto a competitividade, non? Os dous loitando ata o final por ese pase, moitísima igualdade, bueno, creo que dende logo tiveron os dous eliminatoria, os dous tiveron os seus momentos, e creo que fala moi ben dos dous equipos e do fútbol galego. Sacou de cabeza Cadra, Santi con Sané, quedalle unha última xogada de ataque a Arona Sané. Sané metendo ese pase para Guitián, a bola atrás, sacou unha Brais Pedreira. Non puido controlar Vicente Snyder, chegalle de todos os xeitos o coiro Alberto Leira. Leira, Cañi, Barroso por dentro, aguanta, consegue xogar con David García. Apertura a banda dereita. Javi Varela, o centro de Javi Varela, tapado por Lebrán, que se está a facer un xigante aí na defensa da Sarriana. Outra vez Javi Varela, seguramente esta non sexa a súa mellor virtude. Ese centro aí na situación na que tiña que estar Brais Pedreira. Santi Gegunde Costa aí xa a replegarse, hai envíos a área, pero o segundo balón é do Racing e este tipo de partido, a fundir a Sarriana e insistir. Mira Santomé, que tamén se vai ao ataque. Para coller ese segundo balón, non?
aí insistir. David García, Barroso, centro, queda o rexeite na frontal, Santomé, o remate de Santomé, que paradón acaba de facer César Pirot nunha xogada que a piques estivo de pasar a historia do Racing Vilalbés con Santomé incorporándose ao ataque. Increíble, eu isto nunca o vira. Que paradón de Pirot. Dá en algún xogador da Sarriana do Vilalbés. No, é un tiro que ia directamente a portería. E agora acaba de fallar cadra posibilidade. Sí, sumado ao ataque. Boa resposta do Racing Vilalbés, creo que no segundo tempo, non? A opción de Caño Longueiro, incluso esta de Santomé, que, home, non sei se estaba traballada, se o está, pois me sorprendería moito, pero... Como se fose un porteiro de fútbol sala. Pero inquedando moito nestes intres finais, aí esa opción de cadra, así que non habíamos pola repe. Boa resposta, creo que do Racing Vilalbés no segundo tempo. Que dúas oportunidades tivo Racing Vilalbés, primeiro co remate o traveseiro de Cañi, e agora con estoutra de Santomé, que a piques estivo de marcar o gol. Ainda queda, porque o árbitro vai dar polo menos un minuto de engadido. Ese toque de Jacobo clave para que a Sarriana pode xogar en campo rival. Bueno, vamos a ver. Toca Santi, está totalmente libre de marcarse Miguel Reimunde. Acaba de salvar Santomé, que se vai ao ataque. Intuindo que podía suceder, anticipándose, era a única opción que tiña de poder manter vivo o seu equipo, non? Creo que se precipitou Santomé a hora de sair coa bola xogada. 30 segundos, eu creo que dá un minuto máis. Increíble. Vai a poñela en ataque Edgar. A bola arriba. O salto de Fito. Outro salto de Javi Varela. Toca Lebrand. Javi Varela, David García. David García na banda con Brais Pedreira. Complicacións aí de Brais Pedreira para facelo caneo. Non indica nada o árbitro. A xente xa se pon de pé. Xa non é difícil seguilo ata pola nosa cámara. David García tocou para Alberto Leira. Non conseguiu controlar Alberto Leira. Minuto 121 e o árbitro pode dar outro máis. Alberto Leira. Pona na área. Hai un primeiro despexe. Pode vir ese centro por parte de Cañi. O toque dun xogador da Sarriana, o despexe de Sané. Pois vai a ter un saque de banda o Racing Vilalbés. E agora vamos sí, a ver como xestiona, non? Cargará con todo. Está pedindo Javi Varela o Coiro. E isto que non veña o Coiro, pois tampouco favorece os intereses da Sarriana. Vamos a ver. Agora dous balóns. Moitísimos xogadores na área xa do Racing Vilalbés, os centrais. Está marcando outro minuto máis o árbitro. Non me decate. Pois pode que o marque. O saque de banda, o despexe de Diego Rey. Vai a deixar un máis. Controlou Santomé. Mete arriba David García. Toca Snyder. Cadra. Periale. Alberto Leira. Atrás Alberto Leira con Cañi. Cañi pon o centro. Cañi arriba. Saída de Pirot. Meteu a luva Pirot. Está salvando neste treito final de partido Pirot a Sarriana. Boas intervencións do guardarredes, non? Esta saída non era fácil con tantos xogadores dentro de área. É moi ben intervido. Brais Pedreira para facer o saque de banda. Vai no poñer arriba. Non consegue prolongar Edgar. Primeiro despexe. O segundo controla Santi Gegunde. Outra vez a bola á área. Outro despexe. E hai fora de xogo. E agora sí, dame a sensación de que con esta acción vai a rematar o partido. Un partido, sobre todo na segunda parte da prórroga, que tivo absolutamente de todo. E un partido, repito, puido pasar a historia polo gol de Santomé o estilo Higuita. Increíble sería. Sacará Pirot. Ainda non acabou isto. Mete arriba César Pirot. Pois quere que siga o xogo o árbitro. Edgar. Aí toca Santomé coa man. Bueno, se deixa o cuarto minuto, pois pode ter posibilidade o Racing Vilalbés de chegar á área contraria. Despexa Sarriana, remata a eliminatoria. A Sarriana, grazas a súa mellor clasificación, está na final polo ascenso de Galicia. Despois dunha eliminatoria
Simón Lamas non apta para cardíaco. Sí, a verdade é que os dous equipos nos deleitaron con unha eliminatoria moi parella, moi igualada. Sabíamos que iba a ser así, cada un co seu estilo, donde houve momentos durante os 210 minutos que vivimos, non? Para ambos os dous conxuntos, pase o que pase ou pasar o que pasara, iba a ser merecedor, porque creo que ambos os dous conxuntos tiveron o seu momento. A eliminatoria non pode finalizar máis igualada, non? Empate a 1 global, a clasificación para a Sarriana pola clasificación ligueira. Darlle parabéns a Sarriana, o Gallá seña un gran defensor xunto ao estradense do fútbol galego en ese playoff, pase o que pase, e tamén darlle a norabo ao Racing Vilalbés, outro playoff, outra vez estando aí ata o último intre, e o Gallá pues, seguir construindo un gran proxecto tamén en Vilalba como se está facendo. Como sempre, Simón Lamas, moitas grazas por estar connosco. Gracias a vos, Gus. A todos vostedes por estaren aí despois dunha eliminatoria que puido ter un final apoteósico. Gañou o Racing Vilalbés, pero supera a eliminatoria. Repito, pola súa mellor clasificación ao final da temporada regular, o equipo da Sarriana, despois de 210 minutos nos que houbo empate a 1. Señoras e señores, ao fútbol de terceira volverá a vindeira semana con ese primeiro partido da final en Galicia entre a Sarriana e o Estradense. Ata entón, que teñan moi boa tarde.